Boa tarde e benvidos e benvidas ao pleno ordinario número 13 do 26 de setembro do ano 2024. Vamos dar paso á orde do día, comezando pola parte dispositiva. O primeiro punto corresponde á aprobación das actas anteriores a número 10 do pleno extraordinario do 10 de xullo de 2024, número 11 do pleno ordinario do 24 de xullo de 2024 e número 12 do pleno extraordinario do 23 de agosto de 2024. Antes de nada, hai uns erros que detectamos agora na acta do 10 de xullo de 2024, a número 10, na páxina número 10 faltaría incorporar que a intervención a que se refire é a do señor Lago Álvarez, que non está posto. Pon intervención e desglosas a intervención, pero non se nomea quen fai esta intervención. E na acta do 24 de xullo de 2024, na páxina número 3, no punto primeiro, hai que poñer que Muros Centrados se activo na votación, era a votación da acta anterior, se non me equivoco, non? E na páxina número 16, no resultado da votación, pon que o Grupo Municipal Popular se activo e votou a favor. Entón, habería que modificar o sentido do voto tamén do Grupo Municipal Popular, que era no de Regulamento de Protección Civil. Nada, pois sen máis, pasamos a... Alguén quer nomear algo máis das actas? Sí, nós queríamos nomear algo máis. Detectamos tamén esos erros, pero tamén detectamos un erro na páxina 9 da acta número 10. Na do 10 de xullo, non? Sí. Que di... Por outra parte, transforman a praza de pedagogo en técnico superior de infraestructuras, e non é eso que nos dixemos. De feito, falta como un párrafo inteiro aí no medio. Vale. Nos dixemos, transforman a praza de pedagoga en técnico en xestión cultural, donde di, por outra parte. No, na primeira, outra parte, no párrafo segundo da aí. No párrafo segundo. Di, por outra parte, transforman a praza de pedagogo en técnico superior de infraestructuras, e debe decir, transforman a praza de pedagoga en técnico en xestión cultural e a praza de arquitecto técnico en técnico superior en infraestructuras, praza que pertence á escala de administración especial, o que supón a praza totalmente diferente á existente. Para esas transformacións, é que falta un trozo inteiro. Para esas transformacións que se fan a marxe da RPT non figura ninguna explicación, non se di nin por qué nin para que se fan, tampouco o coste que supón esa transformación, nin o grupo, nin o nivel, escala, nin similar, nin forma de cobertura. Estas modificacións precisan dunha xustificación legal, que neste caso non existe, e fago constar expresamente, que o pedín expresamente, que se pode entender que estaría desincurrindo en desviación de poder e arbitrariedade, o cal, por suposto, conleva a responsabilidade. Tamén se indica que, a pesar de que o GES é un servicio infrafinanciado polas administracións competentes, se contempla o aumento do complemento de destino a nivel 18 sen cuantificar tampouco o importe que supón este aumento e xustificando que o resto de traballadores non se lle actualicen os trienios ou complementos nos informes emitidos pola intervención, do que non se di nin data nin expediente, nin onde constan, nin, por suposto, aportan copia deles. Tampouco se aporta ningún informe de intervención que ampare ese cambio de nivel. Falta todo ese trozo. Revísase incluso. Si quere, yo envío por correo electrónico, que o teño escrito. Vale. Entón, deixamos esta para votar outro día, se se volve a mandar un borrador. Porque non é unha modificación pequena. Entón, deixamos esta acta número 10, deixámola sen votar hoxe para poder revisala e bueno, mande o texto que ten vostede escrito e compróbase, revísase e compróbase, inclúese e volvese a mandar o borrador. Queda a número 10 para o próximo día, vale? Sí, a número 11 era o da páxina 16, que votamos a favor e aquí con que nos estivemos. E a número 12 non vimos nada. Ben.
Señor Lago Álvarez, algo que engadir sobre as actas? De forma brevísimo. Agradezcolle que faga referencia, efectivamente, en esa página 9 e 10, despois da intervención da concejala portavoz do Partido Popular, aparece outra intervención, pero non é a miña. E vamos, cae na alma ao chan. Eu xa sei que, pasa o que pasa, e que se pasa o que pasa. Ahora, que me descoloquen de tal maneira é que non procede en absoluto. Agradezco a súa consideración, porque lle iba a pedir expresamente que se corrixa na mesma ata e non na seguinte. Pero se queda sobre a mesa, se aprobará no seu momento, xa as correccións correspondientes. A todo tamén que eu tuve, xa que non se gravou, que tuve a precaución de enviarlle ao señor secretario no mesmo día o texto da miña intervención. Eu xa sei que son, pero con 30 anos daba justo mirar para min. Ahora, descolocarme tanto é que non. Gracias. Partido Socialista? Nos nada. Bueno, señor Lago Álvarez, como pode ver, foi un erro. Se non fose, non se tentaba correxir. Somos humanos e os erros pasan. Sí. Entón, pasamos a votar. Votamos, entón, a acta número 11 do 24 de xullo de 2024, porque a número 10 é a que queda para o próximo día. Votos a favor? Abstencións? Servidor. Vale. Pasamos a votar a acta número 12 do 23 de agosto de 2024. Votos a favor? Abstencións? Pois quedan aprobadas pola maioría absoluta da corporación. Ben. Segundo punto é a proposta de aprobación da conta xeral do exercicio 2023. A conta xeral desta corporación corresponde ao exercicio 2023, informada pola intervención, foi sometida ao informe da Comisión Especial de Contas. Dictaminada con carácter favorable o día 28 de xuño de 2023, someteuse a información pública mediante anuncio no Boletín Oficial da Provincia número 128 do 4 de xullo de 2024. O prazo de información pública e alegacións rematou o 29 de xullo de 2024. Consta no expediente certificación da Secretaría do Concello no que se acredita que no período de exposición pública non se presentaron alegacións ou reclamacións á conta xeral do exercicio económico 2023. Visto todo o anterior, proponse o Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Forma da conta xeral do 2023, así como os anexos e documentos justificativos de acordo co disposto nos artigos 209 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais nas regras 47 e 48 da Orde do 20 de setembro, polo que se aproba a instrucción do modelo normal de contabilidade local, emitido informe de intervención número aquí colouse nos poñerlle o número, de data 20 de febreiro de 2023 en relación ca liquidación de orzamentos, redactada a memoria pola intervención ao amparo do disposto na regra da orde do 20 de setembro, ditada a resolución da alcaldía número 187/2024 do 27 de febreiro de 2024, polo que se aproba a liquidación do orzamento do 23, considerando establecido no artigo 212 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, así como disposto no artigo 127 do Real Decreto 2568/1986 do 28 de novembro, polo que se aprobou o regulamento de organización, funcionamento e réxime xurídico das entidades locais. Esta presidencia formula a seguinte proposta de ditame. Primeiro, aprobar e, por seguinte, ditaminar favorablemente a conta xeral do exercicio 2023, así como seus anexos e xustificantes cuxas magnitudes e resultados agregados a 31 de decembro son os seguintes. Son os correspondentes ao cadro que tendes aí, non nos vou a ir desglosando un por un. Segundo, dar traslado do presente acto de trámite ao Tribunal de Contas e ao Consello de Contas de Galicia. Esta conta xeral foi dictaminada favorablemente pola Comisión de Facenda, como se dixo xa no seu día, pasou o período de exposición ao público e agora só queda a parte de aprobación. Pasamos a ronda de intervencións. Partido Popular.
Bueno, nada que comentar, únicamente destacar que presenta un remanente de tesorería 819.387,80 euros, que se van fundiendo na velocidade de crucero e veremos o ano que ven como é ese resultado, pero nada que comentar. Non se oi. Acercarei máis o micro. Nada máis, gracias. Nada máis. Señor Lago Álvarez. Nada que aportar. Bueno, Partido Socialista, perdón. Nada, no Partido Socialista solamente remarcar que eso que pasou todos os trámites con votos favorables, non hubo ninguna alegación por ninguén, señal de que vai ben a conta e simplemente o último trámite de traerlo a aprobación do Pleno como marca a lei e nada máis. Rematou. Señor Lago Álvarez. Perdón, nada que aportar. Ben. Bueno, pois entón, se non hai ningunha intervención máis, pasamos a votar. Votos a favor da aprobación da conta xeral? Abstencións? Pois queda aprobada a conta xeral pola maioría absoluta do Pleno. Ben. O segundo punto, a aprobación das bases de rehabilitación, terceiro, a aprobación das bases de rehabilitación a nivel de barrio do núcleo histórico de Muros. Ben. Bueno, esta é a proposta de aprobación das bases para as axudas de rehabilitación para o núcleo histórico. Son uns fondos que nos chegan a través dos fondos Next Generation. O acordo que se propón elevase ao Pleno da Corporación previo informe da Comisión Informativa de Urbanismo, que ven dictaminada favorablemente pola Comisión, aprobar inicialmente as bases reguladoras e a convocatoria de concesión de subvencións e rehabilitación de edificios e vivendas no entorno residencial de rehabilitación programada RRP do Núcleo Histórico de Muros dentro do programa de axudas ás actuacións de rehabilitación a nivel de barrio, no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia, financiado pola Unión Europea, Next Generation EU, na Comunidade Autónoma de Galicia. Segundo, someter o expediente a información pública e audiencia aos interesados polo prazo mínimo de 30 días para a presentación de reclamacións e suxestións. Terceiro, no caso de que non se presente ningunha reclamación ou suxestión, entenderase definitivamente adoptado este acordo, quedando facultado expresamente a Alcaldía para a súa publicación e execución. Cuarto, as obrigas económicas derivadas da entrada en vigor das bases reguladoras quedarán condicionadas a asistencia de dotación orzamentaria no orzamento municipal, extremo que se acreditará mediante a incorporación do documento RC sen que sexa preciso trámite adicional algún. E quinto, publicar a información precisa no relativo á aprobación destas bases e a súa convocatoria na base de datos nacional de subvencións polos medios electrónicos establecidos. Bueno, non imos a ler aquí as bases todas, que non é viable. Bueno, explicamos o motivo. Estes son uns fondos que nos chegan a través dos fondos Next Generation, como xa se dixo. Creemos que agora mesmo son moi necesarios para poder levar a cabo, bueno, para axudar a que as persoas propietarias de vivendas do casco poidan levar adiante obras de mellora enerxética, mellora de eficiencia enerxética, que é un dos requisitos indispensables para poder ser beneficiarios destas axudas, pero a día de hoxe, case calquer obra que non sexa de índole únicamente estético pode levar a mellora da eficiencia enerxética. Creo que non hai moito máis que dicir, son as axudas moi necesarias e que van vir moi ben para poder darlle pulo ao casco. É urxente quitar as bases, aprobar as bases para que poidan estar a disposición dos beneficiarios e pola nosa parte quédanos poñernos a traballar para que todas aquelas persoas que decidan acollerse a elas e optar teñan as menores trabas posibles a hora de levar a cabo as reformas nas súas vivendas.
Turnos de intervención, Partido Popular. Bueno, pois nada, nos a verdade é que sabemos que hai un ingreso anticipado de 300.000 euros correspondentes a estas axudas, polo que é importante, efectivamente, como vostede di, executalas, porque ademais, se non, pois, bueno, a situación na que se pode ver en o Concello pois pode ser tamén complicada. Nós, durante a legislatura pasada, bueno, pois tanto o Grupo de Goberno como o Departamento de Urbanismo, pois se fixo un esforzo especial en sacar, en poñer a día as diversas convocatorias de axudas para rehabilitación que estaban desde o ano 2015 aí atrancadas, había cousas sin pagar, bueno, sin incorporar a contabilidade do Concello, subvencións concedidas sen abonar, e, bueno, foronse poñendo o día na medida en que se pudo, abonaron as que estaban pendentes, sacáronse adiante as convocatorias das fases 10, 11 e 12, creo recordar, e se asinou o convenio que fixo posible pois esta nova convocatoria. Nos preguntamos en varias ocasións pola situación destas axudas xa convocadas e por esta nova convocatoria, que vostedes levan desde decembro do ano pasado dicindo que xa salía nos próximos días, pero bueno, nunca es tarde si la dicha es buena, é como se dice, non? Somos conscientes da dificultade que presenta a xestión destas axudas e polo mesmo pois instamos a que mobilicen os recursos precisos para que as axudas cheguen aos veciños, flexibilizando ao máximo os requisitos, por exemplo, no que se refire á envolvente térmica das edificacións, dos edificios, que hai varios casos aquí no casco histórico e que aquí, bueno, pois se fala na base segunda, no punto primeiro, dunha excepcionalidade que se pode dar en edificacións que estén cualificadas ou que estén dentro de entornos de cascos históricos. Entonces, bueno, instamos ya que utilicen ao máximo a flexibilización deste tipo de requisitos, vale, para que se poda, bueno, chegar á máxima xente posible e que tamén teñan en conta pois outras reformas ou obras que sin precisar licencia, por ser obras menores, tamén se podan acoller a este tipo de axudas. Simplemente queríamos señalarlle aquí nun inciso que o informe do Cadecoro que está aquí fai referencia a unha ordenanza do Concello de Corcubión. Non sei se iso, bueno, se é conveniente correxilo ou non, pero simplemente para que o miren e se hai que correxilo, pois que yo corrixan, vale? Sí, o informe da Diputación fai referencia, non sei, supoño que por un erro, na recomendación, plan de acción para prever riscos de fraude ou corrupción nas fases de concesión, justificación e pagamento, fala do Concello de Corcubión, unha ordenanza do Concello de Corcubión. Pero, bueno, supoño que non terá maior importancia, pero simplemente se teñen que corrixir para que o fagan. Nada máis, moitas gracias. Partido Socialista. Sí, bueno, pois, efectivamente, é o momento de traer aquí as axudas de rehabilitación do casco histórico de Muros, que son tan necesarias de sempre, desde que empezaron a aparecer estas axudas. Sabemos que son fondos Generation, xestionados polo Goberno Central de Madrid, e estamos moi agradecidos de que chegaran estes fondos, que digo, volvo a repetir, que son necesarios, e solamente señalar que hai que ter en conta que efectivamente hai que adxudicar na maior brevedade posible estes fondos, porque o plazo para justificar estas axudas finaliza o 30 de xuño de 2026, co cal teñen que presentar as condicións para obter esas axudas e presentar, dependendo do tipo de obra, ou un proxecto, unha memoria valorada, e que as edificacións estén dentro do casco histórico. Entón, o plazo para presentalas é a partir dos 2 meses da publicación, da aprobación destas bases. O sea que é moi importante que sexamos capaces de chegar a xente e comunicarlle que teñen 2 meses para poder presentar xa as súas solicitudes. Tamén se fixo un esforzo desde o Concello para que as actuacións subvencionables foran un pouco máis ambiciosas, o sea que non solamente se pudera facer unha actuación integral, sino que se puderan facer actuacións parciales.
E despois, eu creo que unha das cousas máis importantes son os criterios de evaluación. Pois os criterios de evaluación para decir e chegar á conclusión das cantidades a asignar a cada solicitante dependen moito, primeiro, da catalogación unha das características é a catalogación da vivenda ou da edificación que sea. Xa dixen que estuvera na área de rehabilitación, que sean, e estas axudas van destinadas a todo o mundo que sea propietario, que forme unha cooperativa, que sean, cando é un edificio onde hai máis de un propietario, a comunidade de propietarios pode ser tamén solicitante, o sea que son unhas condicións bastante abertas para que sexamos capaces de conseguir que a xente veña, pida as axudas e sexamos capaces de gastar en plazo, como digo eu, antes do 30 de xunio de 2026, estes cartos que nos veñen agora para tratar de rehabilitar o noso casco, que desde logo sí que fai moita falta. Somos conscientes tamén de que hai moitas edificacións ou fincas, vamos a chamar así, que non teñen un dono coñecido, porque eso sí que nos gustaría que parte desa xente, incluso a unha comunidade hereditaria, unha comunidade de propietarios, foran quen de pedir unha destas subvencións, polo menos para poder sanear e rehabilitar esas grandes deficiencias que temos no casco histórico. E nada máis, que sexamos quen de que a xente se entere de que estas axudas xa están en trámite, que poden vir ao Concello a pedir as copias, que se dará unha copia das bases para que todo o mundo, ojalá chegáramos á conclusión ao fin do prazo de que tuveramos máis demandas que a cantidad que temos aquí para poder gastar. Rematou? Muros centrado? Gracias, señora presidenta. Con este tema pouco... Vamos a ver. Vou ter a orella pequena ou grande, non sei. Pouco o que decir. Quedou medianamente resolto na comisión informativa as dudas que eu tiña, pero sigo tendo unha duda se efectivamente estas axudas de mellora da eficiencia enerxética son ou non compatibles ca rehabilitación de vivendas. Quédame esa duda. Non se me acaba de clarexar un sí encima de sí. Por outra parte, hai que reconocerlo, que hai que reconocerlo, e suele pasar, é dicir, que foi o goberno anterior, presidido pola actual portavoz, en aquel momento a alcaldesa, doña Inés Monteagudo Romero, quen solicitou estas axudas, ao igual que outras. Pero é normal e corriente, é dicir, pola miña parte, eu reconozco o interés que puxo no seu momento en poder acudir a estas axudas Next Generation. Aí está, que eu conozca, está o tema do Encoradoiro, que eu conozca está o tema do barrio do Carmen, e seguramente pode que haxa outros que non, dos que ahora mesmo eu desconozco. Me queda polo medio, xa dixen, se son efectivamente tamén para rehabilitación, e tamén un apartado que non acabo eu de entendelo moito, que ninguén me explicou, está en tal sitio do convenio, está en tal sitio de... Eu non o vin. De por que se teñen ahora mesmo que facer... poden acudir aquelas persoas que houberan realizado obras de rehabilitación de vivenda ou de mellora enerxética desde o ano 2020. Non sei. É dicir, ahora mesmo isto dá para o que dá, son 300.000 euros, 17 actuacións, según indica a memoria, que nos darían, se foran todas iguales, a uns 17.600 euros por cada actuación para que se pedira, se foran todas iguales, que non estou seguro que non van a ser, pois que é un imposible. Consecuencia, bien, por a miña parte siga para adiante, e cas dudas que acabo de plantexar. Gracias. Ben, pois antes de nada voulle responder ao señor Lago Álvarez. Son obras que se executaron, que se poden entrar as obras que se teñen levado a cabo dende 2020 porque así o indican as bases destas axudas que son fondos europeos. É o
o traslado das bases que nos fixan. E se son compatibles coa rehabilitación, son compatibles coa rehabilitación sempre cando se xustifique a mellora da eficiencia enerxética, pero, bueno, como vostede ben dixo, chegan a donde chegan, a rehabilitación dunha vivenda no casco é custosa, pero, bueno, unha axuda benvida sexa. Partido Socialista, ademais direille que se lles conceu comentar un dos criterios que se lle dá prioridade para aqueles que teñen a súa residencia habitual na vivenda e, senón, o compromiso de alugueiro nos próximos 5 anos. Pero, se é vivenda habitual, terán máis puntos. E Partido Popular, flexibilizar os requisitos, pois asegurolle que os imos a flexibilizar dentro do que nos permite o PEPCHA e dentro do que nos permiten as propias bases dos fondos Next Generation. Vostede ben o dixo, son axudas que levan unha fiscalización grande, que teñen uns requisitos importantes e pódese flexibilizar ata onde se pode. Sobre os esforzos que fixeron vostedes para dar o resto das axudas, nomea vostede directamente a fase 10, a fase 11, a fase 12. Eu non lle nego que fixeran esforzos, pero dígolle que o mellor non o saben, que a productividade deses esforzos foi relativa, posto que da convocatoria da fase 10 devolvemos hoxe 8.000 euros, pero é que da fase 12 temos que devolver uns 90.000 euros, máis ou menos, porque non se executaron. Entón, bueno, eses esforzos foron relativos. O prazo de alegacións xa estaba máis que rematado e nos non puidemos leválas adiante porque xa estaba rematado o prazo cando nos entramos. Agora tócanos devolver os cartos a nós. 8.000 que tivemos que devolver hoxe e 90.000 que nos reclaman e que estamos valorando se presentan alegacións ou non, porque efectivamente non se deron esas axudas, entón as alegacións sirven para gañar tempo, non para moito máis. Segundo turno de intervencións, Partido Popular. E de cando remataron os prazos de xustificación desas axudas, señora Lago? Pois non lle podo dicir, pero xa non nos correspondían a nós. Mireo. Porque eu si lle podería decir. Agora mesmo de memoria non lle podo dicir. En calquera caso, trátase de facer un esforzo, entendo, entre todos, supoño, para sacar isto adiante, porque, como lle digo, é complicado. Nós encontrámoslo atascado desde o ano 2015 e, bueno, si é así, ainda podemos considerar bastante exitoso a xestión, porque de 4 fases, bueno, se teñe que devolver dunha, que ademais lle tocaba xustificar a vostede, pois xa verá. Nada, simplemente aclarar para a xente que está escoitando que o que se fai hoxe é aprobar as bases, pero despois ten que salir a convocatoria. Vale. E cando sale a convocatoria, cando se poden presentar solicitudes. E ademais non é solamente o prazo de 2 meses, porque se non se agota o crédito se pode presentar durante todo o período. Nada máis, gracias. Ben, Partido Socialista. Bueno, pois é verdad que xa que o dixo a señora alcaldesa, é unha pena que non sexamos capaces de xestionar, neste caso, o Partido Popular, que foi o que acaba de salir do goberno, e efectivamente deixounos, se non sabemos a data, iso é igual, o que si sabemos é que estamos fora de todos os plazos para presentar calquer recurso, senón, como lóxicamente supoñen, presentaríamos un recurso, porque nós non chegamos ao goberno con intención de perder 90.000 euros, ni moitísimo menos. Encontrámonos con ese pastel e logo temos que vir aquí a escuitar de que nosotros hicimos e reclamamos e non sei que. Vamos a ser quen, e polo menos vamos a poñer toda a carne no asador, de que estes fondos que chegan agora sexamos capaces, polo menos, de non devolvelos. Que se poden pedir en un segundo plazo, eso está por ver, pero o primeiro que temos que facer é cumplir cas bases que temos encima da mesa. E cumplindo con estas bases e co añadido de que nos vamos a encontrar cos atrancos do que é, todos sabemos o que é facer unha obra, como di o mi amigo Manolo, como di mi amigo Manolo,
Esta pregunta, Manolo, que si é o mismo rehabilitar que facer mellores medioambientales ou tal. Unha cousa leva a outra, Manolo. Ou eu creo que se nós arreglamos esta paré para que non chova, estamos facendo dúas cousas. Creo que a ver, según as bases, eu creo que encaixa perfectamente tanto a rehabilitación como unha obra específica que se chame pois sacar a humedad, por exemplo, o frío ou unha cousa desas. Creo que é fácil, non? Nada máis. Rematou. Señor Lago Álvarez. Escribía o filósofo Quoniantus aos santos, pero non se me clarea o problema. Non se me clarea o problema. Efectivamente, unha obra de humedad pode considerarse que é necesario facer, dicir, consume máis corriente dentro do habitáculo que corresponda, pero non se me di nada. Pero se me suscita unha dúda cando se fala aquí de unha fase 10, devolver 90.000 euros, que é culpa daqui ou culpa dalá. Bien, estos 90.000 euros se refieren, decir, ás axudas que pon a disposición a Xunta a través do PECCHA de muros para andar nas vivendas, para rehabilitar, acomodar, etc. Se refire a esas axudas? Son as axudas de anos anteriores que non se levaron a cabo. Entón, eses cartos, como estaban prepagados, estaban preingresados no Concello, agora hai que devolvelos. Bien, continúo, de forma rápida, expresa. A mí non me espanta que haxa que devolver 90.000 euros, e quero dicir de forma clara e expresa que en ningún caso é culpa de calquera administración que estuvera tal. As axudas estuveron a disposición, os veciños puderon pedilas e os veciños puderon evaluar se lle interesaba ou non acudir a esas axudas. Sabemos claramente que hai moitísima xente que esas axudas non acuda a elas por dúas razóns inmediatas. Unha, a la declaración de renta do ano siguiente. Entonces, se queda xente como se queda, que hai xente que quedou abaneando, tendo que declarar as axudas, e de outra parte, que a oficina de urbanismo de Muros, non lle teño medo, pero vamos, xa nos chega hasta onde se chega con tanta e tanta interpretación do noso pecha. En algún momento xa virá quen o interprete de forma aberta e en condicións. Bien, remato. Parece que os maiores de 30 anos que non están incluídos, que están menos incluídos, efectivamente. Pero a xente que ten pensado vivir polo menos 100 anos, non se lle podía deixar o acontecer algún tipo máis de evaluala máis, porque aquí me parece estupendo, que os menores de 30 anos teñan maior número de puntos para poder acceder ás axudas, pero os de menores de 30 anos, os maiores de 30, un pouquiño máis, muller, é dicir que queremos, hai quen quer chegar aos 100 anos, non? Que se queda esta xente un pouco averiada con estes temas. Nada máis e moitas gracias. Bueno, únicamente puntuar que é para menores de 40, non de 30. De 30, 40. Collemos hasta os 40. Bueno, creuse que era unha forma de axudar as persoas novas que se queren independizar ou que, pois polos motivos que sexan, teñen unha vivenda en propiedade, ou porque a mercan, ou porque a herdan, ou polo motivo que sexa, e seguramente a súa capacidade de aforro sexa moito menor que a de alguén pois que xa leva máis tempo traballando no mercado laboral. É o que ten, que se a economía cho permite, que por desgracia non sempre é así, cosa nos va aforrando. Bueno, si non hai nada máis, pasamos a votar a proposta da Alcaldía de aprobación das bases reguladoras para a concesión en réximen de concorrencia competitiva de subvencións e rehabilitación de edificios e vivendas no entorno residencial de rehabilitación programada do núcleo histórico de Muros dentro do programa de axudas ás actuacións de rehabilitación a nivel de barrio no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia financiado pola Unión Europea Next Generation na Comunidade Autónoma de Galicia. Votos a favor?
Abstencións? Pois quedan aprobadas por maioría absoluta dos membros da corporación. Ben, o cuarto punto da orde do día é a aprobación do recoñecemento extrajudicial de crédito da factura de suministro de material deportivo. Ben, como xa se explicou na comisión informativa, este recoñecemento extrajudicial de crédito débese a que unha factura emitida no ano 23 que foi rexistrada no Concello no ano 24. Entón, como o suministro de material fíxose no ano 23, non se podía pagar directamente se non era pola aprobación do Pleno. E por ese motivo traese a proposta de acordo ao Pleno. Comprobado polos técnicos que o material efectivamente se entregou, agora o que procede é someter a factura ao debate do Pleno. Conselleira de Facenda, quer intervir algo? Sí, simplemente decir que iso dixemos na comisión informativa, que se trata efectivamente dunha factura que entrou fora de plazo, que non había unha reserva de cartos de tesorería para pagar esta factura, e que, feitas as comprobacións pertinentes, tratábase da compra dun equipamento a un grupo deportivo, a un determinado grupo deportivo do Concello de Muros, que se lle entregou o material, e, lóxicamente, hai que pagar ese material, porque senón estaríamos incurrindo un enriquecimento injusto, e queremos que o proveedor de material debe cobrar esa factura, e nada, traémola aquí ao Pleno, porque ten que ser o Pleno que aprobe o pago desa factura. Ben, pois, turnos de intervención. Partido Popular. Bueno, nada que comentar. Efectivamente, unha factura que entrou moi fora de plazo, unha factura de agosto do ano pasado, que ten un albarán do día anterior, e que meteron no rexistro este ano, pois logo que fora. Nada que decir. Pagala e punto. Ben, señor Lago Álvarez. Nada que comentar. Ben, pois entón, se non hai máis intervencións, pasamos a votar. A proposta de acordo é resolver a discrepancia e levantar o reparo formulado pola intervención municipal, continuando a tramitación do expediente, segundo aprobar o recoñecemento extrajudicial, expediente número 2024 X999000108 por un importe total de 1.021 euros dos créditos que a continuación se detallan. Aprobar a autorización e a disposición do gasto e recoñecemento da obrigación a cargo de exercicio vixente os correspondentes créditos con cargo ás aplicacións que se sinalan na relación anterior. Votos a favor? Pois queda aprobada pola unanimidade do Pleno. Pois, punto número 5. Isto é moción presentada por Muros Centrados sobre a creación dun refuxio comarcal de cans e gatos, sometido ao debate da comisión. Foi modificada a proposta do señor Lago Álvarez pola comisión informativa, e esta modificación ben dictaminada favorablemente pola mesma comisión. Señor Lago Álvarez. Se me permite, teño unha emenda de sustitución que quero someter á consideración do Pleno da Corporación. Pero xa lle paso. E 3. Secretario, se é necesario. Sí, para secretario Xa tendes 3, non? Un grupo, outro grupo e secretario, non? Hai outra copia, Manolo, porque así xa lle pasei tamén a Laura e a ele. Estamos todos, non? Tes outra copia, Manolo? Se a tes, Teño, sí. Se a tes, agradezo. Igual. Non, este é outro. Porque eu teño... este é outra. Ai, señor. Bueno, se non... Teño outra copia, non pasa nada. Miro aquí no tenderete este. Vamos a ver, son capaz de abrir. Si son capaz de abrir, se fora capaz de abrir... 46.2. Este é 46.3. Este é 46.2.
Bueno. Señor Lago Álvarez, explique a emenda. Perdón, a ver si a este sitio... Fun eu. Igual son eu que cos cables ando como ando. Gracias, Juan. Xustifico a emenda. Sí. Algo oín, ahora xa estou oín. Bien. Vamos a ver, na comisión informativa suscitáronse dous grandes temas. Un que decía que o tema, vamos a ver, que eu estaba formulando a proposta, a moción, para que ese posible refuxio comarcal se fixera en muros. Non era esa a miña idea. Aí na emenda falo con toda, vamos, na emenda de sustitución, falo con toda claridade refuxio comarcal en lugar a determinar, por unha parte. Por outra parte, se decía un añadido que era, eu teño ahora mismo polo número 4, demandar da Xunta de Galicia e do Goberno do Estado a financiación suficiente para asumir os gastos derivados da aplicación da Lei de Protección dos Dereitos e Benestar dos Animales. Outra parte que explicaba a señora González, que nos falaba de administracións públicas, algo relacionada con facer un estudio económico e de medio ambiente para que isto posible refuxio comarcal pois non fora incluído. A mí o que me chamou a atención, e vou rematando, me chamou a atención que se presente unha emenda de sustitución. Vamos, é unha cousa que non... De feito, pois, me quedei na comisión un pouco sorprendido por esa emenda de sustitución. Si acudimos á legislación, o artículo 97 do ROC nos fala do que é unha emenda, como se pode presentar ou non, pero no apartado quinto, pero de forma moi sencilla. En ningún caso fala de emendas de sustitución dunha cousa de outra. Eso sería claramente motivo de un ron. Acabado un M, nada de ron de beber. É dicir, un reglamento de organización municipal que definira perfectamente, entre outras cousas, o tema das enmendas, votos particulares, aquí e acolá. De todo caso, tamén se suscita que, vamos, de alguma maneira, pois que isto non é unha moción, que é un rogo, e que como tal, pero que se vai tratar con moción. Dese de conta, señores da corporación, que eu falo de instar a alcaldía. Instar non é o mismo que un acordo firme, directo, que poda suscitar, aprobar a corporación municipal, en absoluto. Instar é dicirlle, mira, a alcaldía, con todas as túas competencias, que son o 96% da xestión municipal, recae na alcaldía. Instar a alcaldía, instamos a que fagas isto, si queres facelo. Non é obligatorio, non é, dicir, de feito, con unhas e outras mocións, veño utilizando o mismo término, que é instar. Fai, si queres ou podes facer isto e levo adiante. E non é o mismo con rogo, porque co rogo, xa o dixen con toda claridade, os rogos son preguntas que se lle fan aos órganos de goberno municipal, en ningún caso serán debatidos, di a lei, os rogos formulados no seno do pleno podrán ser debatidos, pero en ningún caso sometidos a votación. Podrán ser debatidos... Perdón. Aquí estou eu.
Rogo a formulación dunha proposta de actuación dirixida a algunos de los órganos de gobierno municipal. Los ruegos formulados en el seno del Pleno podrán ser debatidos, pero en ningún caso sometidos a votación. É dicir, os rogos poden ser efectuados oralmente, por escrito, serán debatidos na sesión siguiente. Bueno, pero se o sistema parece que non vale, entonces opto polo tema de presentalo como moción instando á alcaldía para que se poda debatir por todos os presentes. Se poda debatir por todos os presentes. É moi diferente o que é instar a outra cousa completamente diferente. Eu me gusta debatir porque aprendo moitísimas cousas e cando é necesario corrixirme, pois claro que me corrixo sin necesidade de que se me aplique ningún tipo de presión. E aquí estou. De momento é o que teño que decir. Ben, Partido Popular sobre a emenda. Bueno, entendo que a emenda que presenta inclúe, ademais da súa moción original, pois as dúas aportacións que se fixeron na comisión por parte dos outros grupos. Entonces, a mí pareceme correcto. O que non me parecía moi correcto é a sustitución de todos os acordos dunha moción que presenta Eurocentrado por un texto que non é o que el presenta. Eu recordo un caso parecido onde vostede como portavoz de BNG presentou unha moción, se lle engadiron algunhas cousas e se puxo feita unha furia porque dicía que non podíamos modificar a moción. Pero bueno, non sei, a mí pareceme correcto o texto, se inclúe pois a súa moción original, máis as aportacións que mellorada que as aportacións que se fixeron na comisión e non sustituída por outro texto. E ademais, bueno, pois me parece un bon matiz o tema de que sea pois, comarcal e nun sitio pois, a determinar. Partido Socialista. Bueno, eu primeiro quero saber se esta emenda esta emenda é de sustitución. Porque aquí pon, ditame que pido se sustituía polo seguinte. Non teño aquí. Déixame ver. É de sustitución ou é de adhesión a emenda tal como está agora? É de sustitución, pero recollendo, como se está dicindo, a proposta, é dicir, o que se emendou de plano. Entón é de adhesión. É o que hai máis isto, ou non? Non, é de sustitución do ditamen da Comisión Informativa, engadindo os dous apartados que aprobou, sustituindo todo o que eu había dito a Comisión Informativa. Estamos no mismo. Vale, entón xo entendo. O sea, vale, o que pasa que ahora mismo que se trouxo aquí, xa o que traemos aquí xa non viña a súa moción inicial, xa estaba sustituída. O sea, aquí se traía os dous únicos puntos que se modificaron, co cal non fai falta sustituílo porque iso xa está sustituído. Entón, quer decir que isto que está aquí, vámoslo engadir o que xa hai. Non? Cando me toque, alcaldesa, cando me toque. Entendo que é así. Antes toca a mí. Vale, entonces, vamos a ver. Supoñendo que se engadir, mantendo os dous puntos que temos, que nos queremos manter, os dous, que aprobamos a comisión. Dispós, con respecto aos acordos que pide aquí, nos, o Grupo Socialista, se empezamos polo punto 3 e polo punto 4, explorar vías de financiamento a nivel regional, nacional e europeo que poidan contribuir ao financiamento do refugio, reducindo a carga económica para os municipios participantes. E o 4, demandar da Xunta de Galicia e do Goberno do Estado financiación suficiente para asumir os gastos derivados da aplicación da Lei 7/23 de 28 de marzo de protección dos dereitos e benestar dos animais. Se o resto, o 1, o 2, o 5 e o 6, o condicionamos o 3 e o 4, nós non temos inconvinte. Ademais de quedar os dous que estaban antes. O sea, quedaría, para nós, os dous que están, o 3 e o 4. E o resto, condicionados. Non. Eso é o que pedimos nós. Vale, remato. Sí. Vale, bueno, primeiro, unha cousa. O que se trae aquí é o dictame da comisión. Unha moción
como tal, moción es la propuesta que se somete directamente a conocimiento del Pleno al amparo de lo prevenido en el artículo 91.4 de este reglamento. Podrá formularse por escrito ou oralmente. Eso é unha moción, según o regulamento. E o dictamen, que o que se traen aquí son os dictámenes. Dictamen es la propuesta sometida al Pleno tras el estudio del expediente por la Comisión Informativa. Contiene una parte expositiva y un acuerdo a adoptar. Os dictámenes poden expoñerse sobre o contido ou poden presentar unha alternativa ao primeiro, ao que se trouxo inicialmente. Sobre unha enmenda de sustitución, voulle responder ao señor Lago Álvarez e máis a señora Monteagudo, porque que ademais douse que os dous grupos presentaron enmenda de sustitución en distinto ano, unha enmenda de sustitución á totalidade, pero sobre o mesmo tema. Este ano, no seu momento, o grupo de goberno trouxo unha proposta de acordo en apoio ao colectivo LGBT. Vostede, señor Lago Álvarez, presentou unha enmenda á totalidade. Esa enmenda á totalidade non foi adiante porque o grupo de goberno votou en contra, pero vostede presentaba unha enmenda á totalidade do acordo traído aquí. Non tivo apoio suficiente e o que se votou foi a proposta que traía o grupo de goberno inicial, porque vostede non xuntou os apoios. Se xuntase os apoios, habería que votar a sustitución total, que foi efectivamente o que fixo o Partido Popular no ano 22, creo lembrar, ou no 22 ou no 21, cando o BNG presentou tamén en apoio ao colectivo LGBT unha moción no seu día, e o Partido Popular enmendou con unha enmenda de sustitución todos os puntos que traía ese acordo, poñendo os seus. Votou como nese momento vostedes tiñan apoio suficiente para facer valer a súa enmenda, foi adiante a súa enmenda, que o que facía era retirar todos os puntos do BNG. Non se incluían, que de feito o que nós reclamábamos era que fixese unha enmenda de adhesión e non de sustitución. Quixeron a de sustitución e a nós tocounos apandar e votouse aquela moción coa enmenda de sustitución do Partido Popular, eliminando os puntos que propoñía o BNG e que daba a exposición de motivos do BNG e os puntos acordados polo Partido Popular. De feito, o BNG votou en contra da súa propia moción naquele momento. Cousas que pasan, pero bueno, a democracia é o que ten. Non sempre se conta cos apoios suficientes para levar adiante o que a nós nos gustaría. No seu momento, na Comisión Informativa, señor Lago Álvarez, e ahora refírome única e exclusivamente á emenda, díxoselle que instar a alcaldía era un rogo. Entón, podemos chamar como quiramos, pero instar a alcaldía é un rogo. O Pleno ten que votar e debatir sobre cousas que sexan competencia do Pleno. Demandar da Xunta de Galicia e do Goberno do Estado financiación sí que pode ser competencia do Pleno, porque o Pleno toma o acordo de facer esta petición. Explorar a viabilidade tamén pódese asumir como competencia do Pleno, un pouco collido con pinzas, pero pódese asumir, pero todos os demais puntos de acordo non son competencia do Pleno. Entón, por iso nos dicíamos que esta moción, así tal e como está, é un robo. Vostede que tanto lle gusta ir polo libro, e que tanto di que hai que cumplir a norma tal cual, pois instar a alcaldía, señor Lago Álvarez, é rogar. Por iso, no seu momento, se modificou a moción, e por iso xa na Comisión Informativa lle dixemos que presentábamos unha enmenda de sustitución e non de adhesión. Nos podíamos dicir desde o primeiro momento que o que presentábamos era unha adhesión. E dixemos, non, é unha sustitución. Por iso. Entón, claro, vostede agora trae aquí os puntos orixinais da súa proposta coa adhesión dos puntos da Comisión Informativa. Eso podíamoslo ter dirimido xa na Comisión. E na Comisión dixemos que non o víamos. Entón,
Ben, segundo turno de intervencións. Señor Lago Álvarez, voulle dar a... Se lle parece ben, doulle antes a voz do señor Lago Álvarez, xa que comezou el co... Señora González, lava peccata mea, latín. Vamos a ver, queda perfectamente claro, usted fai unha apreciación de que todo condicionado ao primeiro, segundo punto, o quinto e o sexto, etc. Diga usted e diga claramente que non queren, nada máis. Porque o que estou facendo é tratar de... Dicir, o último día, na dichosa comisión informativa, me colleron despistado completamente. Por qué? Porque a nivel, sin haber un reglamento orgánico municipal, en ningún caso se pode falar de emendas de adición, de sustitución, de aquí ou de lá ou da colá. Do único que se pode falar é do que menciona o apartado 5, proposta de modificación de un dictamen ou proposición presentada. Proposta de modificación. O resto de definitorios que poden estar moi ben todos eles no dicionario, pois non veñen ao caso. Pero, vamos a ver, ustedes falaron en comisión informativa unha emenda de sustitución. Vale, pois eu outra emenda de sustitución. Aquí o problema de fondo é que non tragan, tanto usted como a alcaldesa por diante, non tragan que se presenten mocións. Ese é o problema de fondo grande e grave. Se nos acaba de dicir ahora mismo que o pleno só pode tratar sobre os asuntos que sean competencia. Vamos, por Dios bendito, home, pero que sea para todos, Aquí se pode falar de Jaliñas, así se pode falar da lei de litoral, así se pode falar de unha cousa, de outra, e non podemos falar deste problema, deste tema. En todo caso, volvo a insistir, instar non é rogar. Rogar, se usted colle o dicionario da Real Academia ou colle calquer outro dicionario, rogar é casi rezar. E para ser máis efectivo, poñerse en plan penitente. Non é o mismo, pero no fondo está, e eu volvo a dicir unha e outra vez, vou presentar en esta legislatura 200 mocións, e 600 ou 700 rogos e preguntas. Eu non estou aquí para estar calado. Ustedes gobernen como queiran, como lle dé a gana. Despois, dentro de 3 anos e pouco, xa o pueblo dirá cando vote o que teña que decir. Pero intentar que os que non están gobernando estén sempre calados é que non. Non, de ninguna maneira. Hai dereitos e son conculcables. Si se acude tanto a lei de reglamento, cando fala das competencias do pleno, creo que son 22, máis ou menos, a primeira de todas, por supuesto, elexir alcalde ou alcaldesa, e a segunda, tanto en lei como reglamento, o control e fiscalización dos órganos de goberno municipal. Eu estou en iso, e lle volvo a insistir unha e outra vez, eu non estou para xogar o desgaste, en absoluto, estou facendo propostas e deben asumir que as van asumir no seu momento. Cando empeza a caer algúns chuzos, claro que van asumir que as mocións veñen a pleno da corporación, vamos, por supuesto que sí. Ahora, no conxunto desto, o que fago é asumir o que ustedes dixeron, moi boas ideas, que dan os medios económicos para cumprir a lei de protección animal, que hai que facer o tema de que se é en Muros ou é comarcal, xa se determinará entre todos os alcaldes que se podan reunir, se isto vai adiante co tempo. Que hai que facer? Bueno, pois, levar adiante isto pouco a pouco, se usted quer, porque isto, eu non quero que sea un acordo inmediato e definitivo da corporación. Isto, a alcaldía, a que tome en consideración isto. Non é ninguna cousa rara do outro mundo. Usted ahora mismo, simplemente con dicir, bueno, quedo instada, pero para o ano falamos cando chegue o tempo en que as peras maduren. Pois listo, non pasa nada. É a súa responsabilidade, non é miña. Ora, en calquera outra corporación, un tema como este, tira para diante, me instas, pois bueno, xa, cando poda, pois xa o facerei. Ora, no fondo,
no fondo, o que está sucedendo é que ustedes non queren e non queren. O seu goberno está cheo de ideoloxía, gobernar un pueblo como Muros, unha vila como Muros, non quer de moita ideoloxía. Son os problemas de todos os días a resolver o primeiro que se poda de unha maneira ou de outra e cos recursos que se teñan como propios e cos recursos que se podan conseguir de diferentes administracións. Todo o resto, bien, elegidos baixo siglas de partidos políticos, estupendamente, a xente no seu momento votou con toda libertad, pero déixense de sacudir. Déixense de sacudir, que vamos, xa lle chega, e usted, vamos, no dereito administrativo vai avanzando. Ahora, hai que lelo todo, lelo todo. En frase de un bello abogado de Muros, decía, o papel non sei que, si queres conocer, hasta esto lle has de ver, que é importante. Papeliño, sí. Eu non solamente me dedico a ler, senón buscar informes e ler sentencias sobre os temas plantexados, sobre os temas plantexados. E non me estou enfadando, en absoluto. Dios me libre a min, se me enfado algunha vez, me dura o enfado 3 minutos nada máis. Teño presente que me dura 3 minutos. Lle pido, non sei se estou no último turno, xa non podrei falar máis. Pode pechar despois aínda. Lle pido que reconsideren que isto non é ninguna atrocidade. O que estou pedindo non é ninguna atrocidade, é que queda nas súas mans como alcaldesa levalo adiante ou non. Eu se non leva adiante, cousas súas. Non é moito máis. Xa remato, queda completamente claro que os dous temas que ustedes plantearon con o acordo a adoptar de unha parte cumplimento da lei, fondo económico para o Concello, estupendo, e outra parte o tema medioambiental, etc. Xa lle expliquei con toda claridade na comisión, é dicir, a todo isto calquer técnico que o colla, a parte da cuestión económica ou onde se vai, un DAF, e contra o DAF o can. Se analizan debilidades, amenazas, fortalezas, oportunidades, e contra o CAM, correxir debilidades, afrontar amenazas, manter as fortalezas e explorar oportunidades. É dicir, que non é aí vai, aí queda, e xa unha varita mágica o solucionamos todo. Comprendan que é a miña obligación presentar mocións e vou chegar a presentar as leve ou nas leve a pleno, que se ha de arreglar, Haxa de arreglar 200 mocións, mínimo 200 mocións. De momento, nada máis a dicir, gracias por escoitarme. Señora Monteagudo. Bueno, eu creo que vou a ler os acordos da emenda que presenta o señor Lago, porque non sei se a xente sabe de que estamos falando. Estamos falando da creación, dun refuxio comarcal de cans e gatos, e o que pide o señor Lago é instar a Alcaldía de Muros a que inicie os trámites necesarios para a creación dun refuxio comarcal de acollidas de cans e gatos en concello a determinar e que conte coas instalacións e recursos adecuados para garantir o benestar dos animais, explorando a posibilidade a nivel económico e medioambiental da creación dun refuxio para cans e gatos. Convocar unha reunión cos alcaldes e representantes dos municipios da nosa comarca e limítrofes co fin de presentar esta iniciativa e acordar un plan de colaboración intermunicipal que permita compartir os custos de construcción, mantemento e xestión do refuxio. Explorar vías de financiamento a nivel regional, nacional e europeo que poidan contribuir ao financiamento do refuxio reducindo a carga económica para os municipios participantes. Demandar da Xunta de Galicia e do Goberno do Estado financiación suficiente para asumir os gastos derivados da aplicación da Lei de Protección dos Dereitos e Benestar dos Animais. Fomentar a participación cidadá e a colaboración con asociacións de protección animal no deseño e xestión do refuxio, asegurando que se converta nun espacio referente nas comarcas para a adopción responsable e a concienciación sobre o benestar animal. Comunicar este acordo aos concellos da comarca e veciños, así como ás asociacións de protección animal e colectivos interesados para informalos da iniciativa e promover a súa participación no proxecto. Parecen todos bastante razonables. Eu entendo que algo de razón debe ter o señor Lago, porque a sustitución que fixeron vostedes dos acordos iniciais que eran similares a este, engadindo que vostedes emendaron, de emendar da Xunta e do Goberno financiación suficiente e explorar a posibilidade a nivel económico e medioambiental da creación do refuxio municipal para cans e gatos, pois, non se entende moi ben, ademais
en vostede en particular, que defende en moitas ocasións pois a implantación estricta desta lei. Hai moito tempo que se leva falando da construción do refuxio comarcal de cans e gatos, porque o hai en outros concellos da nosa contorna, e efectivamente pois é un coste moi oneroso para as arcas municipais en Muros, en Outes, en Noia, en Carnota e en todos os concellos da redonda. Entonces, non entendemos moi ben por que estes acordos pois non, bueno, pois os queren botar para atrás e simplemente quedarse na demanda dese financiamento e de explorar esa posibilidade. A nós parecenos razonable, entendemos que cubre as dúas cuestións que se plantearon tamén na comisión, e a verdad é que parece un pouco cecación, esas puntualizacións de enmienda, moción. Se trata de que, bueno, de que vostede desde a súa posición e como presidenta desta corporación pois faga o posible para isto. É o que lle están pedindo, nada máis. Pero, bueno, todo parece que lle dá medo, non sei. Nada máis, moitas gracias. Señora González. Vale. Bueno, Manolo, aténdeme. Primeiro, non sei o que pensaba o resto da xente, pero eu cando entrastes como membro da corporación sabía que non ibas a estar calado. O sea, estás dicindo, é que todos creen que vou estar calado. Non, eu nunca creín que iba a estar calado. Non sei o que pensaba o resto, pero eu nunca creín que iba a estar calado. Bien, entrando en materia, vamos a deixarnos de silogismos, vamos a chamarlle así, vamos a deixarnos de silogismos. Eu sou a concelleira de Facenda, vale? Entonces, eu teño que velar porque as inversións que se fagan no Concello sean inversións adecuadas. É o único que dixen, eu non digo, é que vos non queredes e o BNG tampouco quer. Non é que non queiramos. O problema é que, e díxeno claro, e repito outra vez, o problema é que se alguén nos asegura que vai haber financiación para facer isto que vostede pide aquí, nós imos decir que sí, pero non isto, moitísimas máis cousas. O que non pode ser é que se aprobe unha norma e unha lei e que as obrigas sean dos concellos, como neste caso, pero euros cero. Iso non pode ser. O sea, xa temos no Concello de sobra servicios deficitarios, como é a axuda no fogar, como é as escolas infantiles, os servicios de emerxencia, son servicios deficitarios. Si queremos crear un servicio máis para os veciños e veciñas, témonos que medir bien medidos, porque isto non se pode facer sin unha achega económica. Co cal, volvemos a repetir, hai achega económica para isto. Vamos a instar esa achega económica primeiro de facer nada. Vamos a empezar a casa polos cimentos e non polo tellado. Estamos de acordo. Ahora, empezar a casa polo tellado, vamos a facer un servicio novo e non temos un céntimo para facelo, o Partido Socialista e eu como concelleira de Facenda non estamos dispostos. Rematou? Rematei. Bueno, eu creo que xa non estamos metendo na fondura de debatir a moción e non a emenda, pero bueno, voulle explicar o plantexamento que fai esta alcaldía para incluir ou non incluir mocións. Porque vostede pretende deixarme a min de pouco democrática, de que non o escoito, de que non lle queremos meter nada do que vostede trae. Creo que queda bastante claro que lle dou turnos de palabra sin limitar as intervencións, nin moito menos, aínda, e direillo dende o cariño, como di vostede moitas veces, que hai peticións de moita xente que ve os plenos que pide que lle recortemos as intervencións, porque a realidade é que se o resto de grupos fixesen uso do mesmo tempo que ten vostede non interviña nos plenos. Se o Partido Popular neste caso utilizase hora e media como ten utilizado vostede en robos e preguntas, dábanos as 12 da noite e vostede ainda non interviña. Entón, a min correspóndeme tamén máis alá de ideoloxía e todo, como vostede lle quira chamar, e asegúrolle que en temas de ideoloxía eu incluso choco co meu grupo
en temas de materia de protección animal, e non vai ser por min por quen se limite a creación dun refuxio público ao 100%, porque vostede o que deixou caer na comisión é que o que quería era un refuxio que fixese o Concello e que se xestionase por unha empresa externa, pero eso non aparece aquí no acordo, entón non é tema de debate. Pero direille o porqué das inclusións e non inclusións das mocións. No primeiro pleno vostede presentou 8 mocións. Traer a pleno 8 mocións, pois non é querer ou non querer traelas. É que non hai tempo para traelas, porque nos dan as 12 da noite sen acabar de debatilas. Pero é que en xaneiro presentou moción de execución de obras para mellora das escaleiras no Camiño Novo, moción para instar a Xunta a obra de enderezamento da curva de Cacerolas, moción da nave da Salina para usos culturais, moción dos pasos de peóns intelixentes no Concello, moción pisos sociais en Esteiro, moción instalacións do semáforo en Esteiro, moción para a mellora do Parque do Artón, moción para a mellora e conservación do Vía Crucis do Convento de Louro, que por certo é privado, pero bueno, moción mellora das obras de acceso ás pozas do Can Loureiro, moción prohibición de fumar nas praias, moción sobre praias nudistas, moción sobre balizamento de praias, moción creación regulamento da Xunta de Portavoces, moción sobre desfibriladores, moción sobre a solicitude da Xunta sobre competencias na regulación de vehículos, moción sobre a creación do regulamento de honras e distincións de muros, moción sobre o recoñecemento murodano do Domingo Barreiros Lago, moción sobre proposta, que por ser apellidas como meu neno, moción proposta de ampliación da Brigada de Obras de Muros, moción de ampliación da plantilla de Policía Local, moción para o recheo na zona da pista de muros para aparcadoiros, moción da creación de espazos cadavéricos no cemiterio da Atalaya, moción sobre o regulamento da participación veciñal, moción sobre melloras no Parque de Calistenia de Muros, moción sobre a modificación da ordenanza fiscal, moción sobre un convenio con Cáritas de Muros, moción sobre a non suspensión de suministro de auga a persoas desempleadas, moción sobre o reforzamento do cumprimento da Lei de Transparencia en Muros, moción sobre bandeiras azuis para Artón, Parameán e San Francisco, moción sobre a solicitud da Xunta para crear un centro de atención a persoas maiores, moción sobre a cesión de competencias das comisións de concelleiros delegados e moción sobre para actuacións de reparación na Escola Vella de Serres. Todas estas para xaneiro. Explícame vostede a que hora quería que acabáramos. Si lle traemos unhas 30 mocións a un pleno. Ante isto, a forma que nos pareceu máis xusta de decidir cales ían e cales non era pedir aquel informe que a vostede tampouco lle gusta sobre destas mocións cales eran competencia do pleno. E sobre ese informe é sobre o que nos basamos a día de hoxe, porque se naquel momento se utilizou ese criterio, hai que utilizar un criterio igual. Por ese mesmo motivo, quedaron fora mocións do Partido Popular que lle aseguro que de terse votado eu votaría a favor, sin ningún problema, pero que eran consideradas rogo. Se a vostede lle poño un criterio, que foi o que se puxo en xaneiro, teño que mantelo durante o resto dos 3 anos. Pois o mellor foi contraproducente meter 30 mocións de golpe, porque había que dirimir de alguna forma, pero foi o que vostede instaurou. Vostede naquele momento forzou a instaurar unha norma, xa que non temos regulamento orgánico, que é certo, non hai regulamento orgánico e deberíamos telo. Nese momento, houbo que buscar unha forma de dirimir e decideuse esa. Por ese motivo, é polo que lle digo, instar a alcaldía é un rogo. Entón, isto que vostede presentaba como moción tiña cabida como rogo. As mocións considéranse que teñen que tratar aqueles temas que non caben como rogo, que non terían cabida como rogo, e máis xa dixemos antes como tiñan que ir. Eu podía coller e deixala no queixón e dicir este é un rogo, non o levamos nin a comisión. E ainda así, e asegúrolle, que a trouxemos por emperrinamento meu, e non por outra cousa, porque eu me empeñei, porque, bueno, o tema de protección animal a min persoalmente bueno, non é secreto de ninguén que é un tema que me interesa e que ademais implica a área que eu levo no Concello, e trouxémola con intención de modificala para que fose votable, porque xa yo dixen na comisión non era votable, porque adecuándonos o informe quedábasenos fora, era un rogo. Aquel informe explicaba ben o que era a competencia do pleno e o que non, e bueno, como xa que en materia de protección animal
os concellos somos os principais responsables, xa que é un tema do que a min me gusta que se fale, asegúrolle que me gusta que se fale, xa que tamén me gustaría escoitar a opinión de todos os grupos sobre como abordar este tema, e xa que me gusta que a sociedade sexa consciente tamén do gasto que acarrea, pareceume bo traer a moción ao pleno. Pero houbo que enmendala porque, como lle dixemos, así queda fora do que se supón que é competencia do pleno. Bueno, do que se supón non, do que a norma di que é competencia do pleno. Estou me referindo única e exclusivamente porque despois toca debatir a moción. Sí, aquí tense falado de jaliñas, tense falado de todo. Cando son leis ou cando son normas ou cando son peticións que queremos facer a outra entidade, dá igual que falemos de finanzas que falemos de galiñeiros. Todos os temas son importantes e todos os temas teñen trascendencia. Entón, como xa para resumir e non enredarnos tampouco demais, porque como dixen, estamos aínda no debate da enmenda, aínda hai que debatir a moción. Pola nosa parte, non imos aceptar a enmenda, hai un dictame da comisión, debatiuse na comisión, enmendouse na comisión, e fíxose unha proposta dende a comisión que tivo o respaldo da maioría absoluta, aínda que non lle guste. Entón, pola nosa parte, non imos aceptar a emenda. Señor Lago Álvarez, aínda que diga que non lle deixo intervir e que non lle dou palabra, pode pechar o turno. Según o seu reglamento, podo intervir eu de último, parece, non a presentar a moción. Non está escrito no reglamento, pero... entonces non intervén. Non, pero é que a min pareceme lóxico que... Non, a min pareceme lóxico que peche vostede o turno de intervención cando é un tema que trae vostede. Con toda a paciencia do mundo, a vida é por haber. Señora González, vamos a ver. Apela a que usted é concelleira, con C, concelleira de Facenda, e que ten que facer os cartiños, axustalos, etc. Para este particular, os seus argumentos en sala, pleito perdido. Porque digo con toda claridade, escribo, explorando a posibilidade a nivel económico e medioambiental, etc. O que usted recolleu na comisión, yo digo. A outra parte, tanto do mismo. Aquí non se trata de, digamos, vamos con isto e vamos... Non. Sigo pensando en instar. Eu, se queredes, vos regalo algún libro de gramática española para saber o que é instar, unhas cousas e outras, etc. Pouco tal, mire, alcaldesa, señoría, con todo o que dixo, que lle conste e lle quede perfectamente claro que usted non me está perdonando a vida a mí. Usted fai o que ten que facer desde o seu punto de vista ideolóxico co goberno que ten, un goberno nacional socialista, está ben, non ten dúda ninguna, pero de maneira ideolóxica. E insisto, non me perdona a vida, yo dixen antes, cando empecen a caer chuzos, as mocións van vir a pleno. E os chuzos non van a vir de ningún tribunal do contencioso administrativo. Van vir a pleno por encima de todo. Porque é un dereito fundamental que temos. Eu mencionaba antes, lei e reglamento, control e fiscalización dos órganos de goberno municipal. E non penso renunciar a ello. E usted fai o que ten que facer, que pensa que ten que facer. Vamos, do resto, agradezcolle que houvese mencionado as mocións presentadas, que, por certo, que non é ofensa ninguna, voias publicar en redes sociales a súa intervención sin problema, para que se sepa que eu non estou quieto, nin estou calado. Pouco máis que dicir. Falo aquí, si valera de algo. Vamos a ver. Estou no 46.2, no 46.3. Perdón. Ven presentar a emenda de sustitución. Se a isto lle chamamos, lle podo chamar, non pasa nada, emenda de adhesión. Estamos igual. Emenda de adhesión ao dictamen da comisión informativa.
Estamos igual? Estamos igual? Pois estamos igual. Non quero, non quero. Para quen non quer, dis que hai tazas de calda bondas. Ben, pasamos entón a votar. Rematou a súa intervención, señor Lago Álvarez. A emenda esta. Espera que non se me escapa. Se me escapa porque non son nada orelludo. Se for orelludo xa entraba para dentro, xa correndo o aparato este, pero me escapa. Perdón. Ben, pois pasamos a votar. Votos a favor da emenda presentada polo señor Lago Álvarez. Abstencións. Votos en contra. Queda rexeitada a emenda. Entón, agora sí, debatimos a moción. Señor Lago Álvarez, quere expoñer vostede a moción agora en fondura sobre a moción como tal? Vamos a ver, a moción é a proposta que está... O dictame da comisión informativa. O dictame da comisión informativa. A comisión informativa douno por reproducido e non teño que defender o dictame da comisión informativa, xa que non é algo o que me abstuven e non teño moito máis que decir sobre eso. Acabo de presentar unha emenda de adhesión ou sustitución, non foi aceptada, están ustedes co seu, pois continúen co seu hasta que veña o San Juan e se podan queimar non sei cantas cousas. Partido Popular, algo que engadir sobre algo... Creo que algo que quedou... decir sobre o dictame da comisión informativa relativo á creación dun refuxio comarcal para cans e gatos. No, nada que engadir, creo que a nosa postura quedou clara na exposición anterior, gracias. Ben, Partido Socialista, pola nosa parte, tampouco hai moito que dicir, inda que non o crean, sí que creemos que a creación dun refuxio comarcal de cans e gatos sería unha boa medida. Seguramente discrepemos en como se debería xestionar ou como non, pero eso xa dá para moito máis. Segundo turno de intervención, se alguén vai querer intervir? Por a miña parte non. Ben, pois votos a favor do dictame da comisión informativa sobre a creación dun refuxio comarcal de cans e gatos. Votos a favor? Abstencións? Pois queda aprobada pola maioría absoluta dos membros da corporación. Ben, mocións de urxencia. Hai mocións de urxencia? Pois, señor Lago Álvarez, presente Bien, teño algunha moción de urxencia. A ver se trouxe en papel os abondos. Vamos a ver. Esta. Podemos empezar por aquí. 2, 3, por aquí. Señora Lago. Por aquí. Sí. Por aquí. A ver. Pero por aquí, Mónica, vemos las dudas. Es uno solo, dos. Sí, ben, non teño máis, 206. Vale, 206. Isto non me arranca co... Non lle carguei o outro. Sí. Señor Lago Álvarez, expoña a urxencia antes de nada, vale? Bien, non lle damos tempo a que lean, non? Vamos a falar da urxencia primeiro e logo xa teremos, se acepta a urxencia, hai que debatir a moción. Vamos a ver, eu presentei esta moción a número 44 en 27 de agosto de 2024. Unha moción que, os argumentos xa manidos e xa estropeados. A moción insta a alcaldía a convocar un pleno infantil con motivo da Constitución. Señor Lago Álvarez, a urxencia, por favor. Conozco, pero me teño que deixar expresar. Apenas utilicei 9 segundos. Antes se me interrompían os 12. Non aquí, por fora. Bueno, aí que me interrompe os 6. Bien, por que é urxente? Porque non foi traído a pleno.
cando é un dereito que teño como concelleiro a elevar ao pleno da corporación as propostas, mocións que eu poda presentar. Conozco a argumentación que se vai a dar, é que isto non é competencia do pleno, que é competencia da alcaldía, etcétera, etcétera, etcétera. Pero estou pedindo instar a alcaldía e pido se debata a moción, a urxencia da moción, por haberme conculcado o meu dereito como concelleiro a que a moción formase parte do orden do día deste pleno previo pasar pola comisión informativa correspondente. É o que hai, é o que hai. Ora, bueno, sin máis, simplemente a traio a pleno porque usted non trouxe a pleno. Ben, esa é a urxencia, non? Sí. Partido Popular, sobre a urxencia. Bueno, nós entendemos que a urxencia ven máis determinada pola data que non sabíamos que xa presentara no mes de agosto, pero bueno, se se quere facer isto, tería que ser a primeiros do mes de decembro, no pleno de novembro non daría tempo a organizalo, entonces, bueno. Outubro non é. En outubro hai pleno. 6 de decembro. Saltaste este todo outubro. Xa, pero bueno, se se quixera facer o que o señor Lago pide aquí, que non parece tampouco ningún disparate, pois se necesitarían tempo de organización. Entonces, bueno, se ela presentou en plazo e non lle trouxe ustedes a pleno, pois a nós tamén nos parece que se pode debatir sin ningún problema. Nós, o Partido Socialista, estamos totalmente de acordo que se faga un pleno infantil, porque cando nós gobernábamos fixemos máis dunha ocasión un pleno infantil. O que non entendemos é a urxencia, porque isto pode ir pola vía ordinaria no pleno de outubro. Pode vir a isto? E queda todo noviembre para poder tramitarlo ao pleno. Nos a urxencia non entendemos. O sea, que se faga un pleno infantil, sí, con rapaces interviña, que se coñecen a Constitución Española, parece-nos moi ben. Agora, a urxencia nós non vemos. Non vemos a urxencia. Creo que é... Isto era para setiembre, non? Sí. Como? Para o pleno de Xa se setiembre. presentou no orden do día, pero sigue o mismo criterio que nas anteriores. O considérase que o instar a alcaldía é un robo, por eso non se inclúe na orden do día. Pois cambia el instar, Manolo. Qué terrible sos. Pero bueno. Estamos hablando de la... Estamos falando de ausencia. Claro, non. Urxente non é porque podese presentar pola vía ordinaria. Ahora, cambia el instar. Es como isto. Problema de cambiar o instar. Señor Manolo, ten que ser por imperativo legal, senón non acepta o que é negar. Non sabe vostede. Rematou, señora González. Señor Lago Álvarez, instar a alcaldía é un rogo. Pode ler a moción na súa totalidade no turno de rogo sin problema, que non llevou a apagar o micrófono, nin moito menos. Pero xa que vostede instaurou un criterio, temos que seguilo, por eso non se inclueu, non é por non quererlle incluir. Eu vin a un pleno infantil no seu momento, a primeira vez que eu me sentei neste salón de plenos foi con un pleno infantil dentro do colexio. A mí gustan os plenos infantiles, gustan os rapaces abondo. E seguramente me entendo mellor con eles que co pleno da corporación que hai. Pero bueno. O dito, señor Lago Álvarez, nós non imos aceptar a urxencia, pero se quere pode ler como rogo sen problema. Segundo turno, alcaldesa, cuestión de orden. Sí, segundo turno, pero expuxen o noso turno de palabra. Señor Lago Álvarez. Sí, claro. Sí. Vamos a ver, que non hai urxencia, hai urxencia. Presentei no día 27 de agosto de 2024. Se as cousas feitas con tempo, mellor saben. Chámase en términos culinarios sentar a comida. Sentar a comida. Un caldo, igual sabe mellor ao día seguinte. Unha carne asada, por suposto. Carne asada en tarteira sabe mellor ao día seguinte. Bien, vamos a ver. Alcaldesa, eu non instaurei un criterio. Isto non se escoita en corpo. Eu non instaurei
un criterio. Eso mo colga usted a min. Porque eu non quero instaurar criterios, para nada. Que instaura criterios que igual lle chama precepto común, justo estado, suficientemente prolongado, son outros. Eu non estou para eso. Que é un rogo, que é un rogo, que non é emoción. Ese é o criterio do señor ese de Santiago. Pero dentro do señor que fixo o informe, polo que se lle pagou, ben pagado, por supuesto, me parece bien, o traballador que ten que cobrar o seu traballo por encima de todo, pero que chegou ao ridículo espantoso. Máis da mitad das mocións que teño presentadas, que usted lle dixo lectura e outras máis, falan de modificar ordenanzas, que é unha competencia exclusiva do Pleno da Corporación. Competencia exclusiva do Pleno da Corporación. Eu non instauro nada, en absoluto. Usted non quer que podo poñer isto como un rogo. Pois sí que podo poñer como un rogo, pero non é o caso. Parto do criterio que é unha moción. Instar a alcaldía. Usted o fai ou non o fai. E dentro do que é instar e como moción, podemos, entre todos, escoitarnos que é, que non é, melloro, desmelloro, etcétera. Con un rogo non hai debate posible. Xa leído 1001 veces. Usted non quer debate posible cos rogos. Nada máis. É así. Pouco máis teño que dicir. No quiero e no quiero. Ahora, insisto, o digo xa por quinta vez, cando empecen caer os chuzos falamos. Habrá mocións. Gracias, señora presidenta. Gracias. Partido Popular? Non, nada que engadir. A urxencia. O debate aquí é para convocar un pleno infantil en conmemoración do aniversario da Constitución Española, que debe ser el pero que le ponen aquí. Partido Socialista. Nós non lle poñemos ningún pero, todo o contrario. O sea, nós queremos que se faga este pleno, por suposto que sí, pero queremos que se presente a solicitud como Dios manda para poder incluíla como unha moción no pleno e conseguir, claro, no pleno de octubre a portavoz socialista a votar en octubre, por favor. Preséntala ben, presentada en octubre e por que vamos a votar en contra de facer un pleno de infantil sobre a Constitución Española e os dereitos fundamentais? De ninguna maneira. Ahora urxente, ahora non é. Porque está el pleno de octubre. E queda todo novembro para convocalo en novembro. Ou incluso un pleno extraordinario a principios de decembro. Para o pleno do rapaz será un pleno extraordinario, supoño. Non é un pleno como tal. Será un pleno convocado con todas as... É un pleno. Ou simbólico, bueno, como se quiera, vale, bueno. Simbólico, pero nós somos partidarios de que ese pleno se celebre. Como sexa en outubro. Rematamos. Señor Lago Álvarez, eu dígollo de verdade, e non mo tome a mal. Si presenta vostede as mocións sobre temas que sexan votables e da forma que se encaixa a moción, pola nosa parte non hai ningún problema. Si quere ler a moción íntegramente como un rogo, vai ter o tempo todo do mundo, que non lle vou cortar o tempo. E pode lela como un rogo, e se se fai, vostede pode dicir que se fai porque vostede o propuxo. Pero eu non podo abrir a vía de que despois me volvo a presentar 40 mocións para un pleno. Porque é que non podo abrila. Sinto moito, e non é por non querer darlle voz. Pero hai que... O criterio que se decide ten que ser consecuente ata o final. E a min fastidiame que eu, no seu momento, seguramente tamén se me quedaran mocións miñas fora. Pero hai que dosificar ás veces. Tamén podemos acordar... Estamos na urxencia, señora González. Estamos na urxencia, señora González. Ben, entón, pasamos a votar a urxencia. Votos a favor da urxencia. Abstencións. Votos en contra. Queda derrogada a urxencia.
como xa lle dixen, señor Lago Álvarez, pola miña parte non hai ningún problema en que o lea como rogo, e se o quere debatir como rogo, pode debatir, simplemente pida que se debate. Máis mocións de urxencia? Teño. Vamos a ver. Vamos. Con permiso, 2, 3. Vamos por aquí. Por aquí. Sobre a urxencia, señor Lago Álvarez. Este, non é este. Este. Bien. Vamos a ver. O motivo da urxencia ven dado porque esta moción foi presentada igual que anterior o 27 de agosto de 2024 e non foi levada á comisión e consecuentemente tamén pouco foi levada ao pleno da corporación, ao órgano soberano de goberno deste concello. Bien, na moción de maneira moi simple se insta a alcaldía a convocar un concurso para a adxudicación do servicio de electricidade para o concello e minorar o seu precio. Motivo da urxencia xa manifestado, a moción foi presentada o día 27 de agosto de 2024, un mes antes da celebración do pleno ordinario deste mes de setembro. Rematou que a exposición da urxencia? Sí. Partido Popular? Pois entendo que se non lle tramitades as mocións pola vía ordinaria, bueno, pois terá que presentalas por urxencia, porque non lle estades dando outra alternativa, a pesar de la generosidad de la que hace gala la señora alcaldesa, con que le dejo y le presto y yo no le corto y le doy turno y no le limito las intervenciones. En fin. Nada máis, gracias. Rematou? Partido Socialista? Pois, con respecto a urxencia, volver a decir que isto non é urxente e por unha razón, porque nós temos un convenio ca FEGAM e hasta que se termine non podemos facer nada. Xa se terminou. Está prorrogado. Non. Está prorrogado. Por iso, pero a prórroga ten un fin tamén. O sea, a prórroga non é un mes e ya se acabó, non. Está sin terminar la prórroga del contrato, por eso non é urgente. Non podemos facer ninguna modificación, ninguna contratación, porque temos unha prórroga, como di a señora representante do Partido Popular, Cafegán. Entonces, non hai urxencia porque non podemos facelo. Sin presuizo de que no seu día se traia pola vía ordinaria, volvo a repetir, e se pode debatir. Pola nosa parte exactamente o mesmo criterio que antes, pero sí que lle direi que neste caso xa se deron pasos mirando dende a área de medio ambiente, mirando cales son outras vías de contratación do suministro da luz, facendo comparativas sobre as facturas e sobre outras propostas que había sobre a mesa, pero como ben dixo a concelleira de Facenda, o contrato coa FEGAM está prorrogado. Entón, polo de agora, non hai moito marxe de actuación, sí que se está mirando, pero dito, señor Lago Álvarez, instar a alcaldía é un robo. Podemos chamar como quire, pero, por certo, instar significa, xa que di que nos vai regalar un dicionario, repetir a súplica ou petición, insistir en ela con ahínco. Instar é pedir e insistir, repetir unha súplica ou unha petición. Nós tamén sabemos ler o dicionario. Entón, pola nosa parte, volvo a dicir, considerámoslo un robo, entón, pode facer exactamente o mesmo criterio que antes.
Señor Lago Álvarez, Son eu. é vostede. Hai unha canción moi bonita que eu canto moi ben que di soy yo, señor, que contigo quiero hablar. Bien. Convenio ca FEGAN, que non é urxente por convenio da FEGAN. Alguén me explica, se comparou os números do ano 2023 co deste ano, si se está aforrando un céntimo con ese convenio da FEGAN? Non, usted que é de tanta hacienda, debía saberlo. Os contratos son para cumplirlos, Manolo. Sí. Que facemos? Teño claro. Os contratos son para cumplirlos, pero ese contrato non obliga tanto e tanto e tanto. Sí, claro. Porque ahora mesmo cantos suministradores de corriente ten o Concello de Muros? Iso tramito a FEGAN, que parte non tiendes? Non entendo nada de ustedes, eu non entendo nada. Eu son o parviño do pueblo. Eu non entendo nada, Dios nos libre. Yo no te dije eso, Manolo. Non sei, é dicir, non, está claro. Yo no te claro. dije eso. Bien. Yo te digo que tenemos un contrato con la FEGAN y quien está tramitando eso es la FEGAN. Y hasta que se acabe no podemos hacer nada. Porque hay un contrato que vincula a las dos partes. Punto pelota, nada máis. E o que dixo a señora alcaldesa é certo. Estuvéronse vendo outras vías, outras empresas e outras tal, e de momento non podemos facer nada. Pero que se fixeron estudios, é verdade. E reunións. Pero estamos na urxencia, vale? Estamos en urgencia, claro. Se enfada comigo. Señor Lago Álvarez, algo máis? Nada máis. Partido Popular? Nada, creo que isto non temos ningún contrato ca FEGAN. Estamos no convenio marco da FEGAN coa suministración eléctrica, tampouco é toda, vale? É unha licitación que se fixo na legislatura pasada e que se prorrogou agora durante un tempo, pero non hai que esperar a que os contratos se acaben as prórrogas para empezar a tramitalos, que xa é o que está pasando con outras cousas. Nada máis. Señora González? Que non sei o que dijo la representante del Partido Popular, non entendí nada. Que se pueden romper los contratos cuando a ella le dé a gana. Dijo eso. Pues non es verdad. O sea, o que dixémonos aquí, e o dixo a señora alcaldesa, clarísimo, dixo que xa se fixeron reunións e estudios e trámites para que no seu día ter unha visión de por donde moverse. Eso foi o que fixemos. Ahora, mientras no se termine el convenio, el acuerdo, el contrato, chámalle X, ca FEGAN, non podemos hacer nada. Outra cousa é que no momento en que se termine, pois teñamos preparado ir para aquí ou ir para ali. Pero como eso é moi voluble, o das empresas de electricidade, pois o mellor con moitísimo tempo antes non vale para nada. Porque é moi voluble, como usted lo sabe, supongo que lo sabrá, que el suministrador, el no sé qué, el no sé cuánto, ahora la luz está no sé qué, después está no sé cuánto, este te ofrece no sé qué, este no sé cuánto. Y no todos los días, sino que eso depende de un montón de variables, non é así? Entonces, eu non creo, nós non creemos que sea urxente, precisamente porque non temos... non podemos facer outra cousa hasta que se acabe o convenio que estamos metidos. Punto. A mí, a verdade, é que me dá pena. Non, e digo yo de verdade, señor Lago Álvarez, a mí dame pena non debatir isto que vostede presenta como moción, e si quere debatímolo en roubos, porque que sí que hai moito que falar sobre este tema, pero cando se establece un criterio hai que cumplilo. O dito, sobre a urgencia, o criterio xa exposto. Sobre o fondo da moción que xa se comentou aquí, tamén hai máis vías que simplemente un concurso. Pode ser, unha das propostas que se puxeron sobre a mesa era a de compra conxunta de electricidade con outros concellos pequenos, que é algo que vostede non contempla aquí e que tamén fai que se aforre o concurso municipal. Se simplemente o quitamos nós, pois pode ter unhas melloras que non dicimos que non, ou non. En conxunto con outros concellos pódense conseguir melloras ainda maiores ou non.
porque depende moito de como este o mercado no seu momento. Eu invito a traelo como rogo e se quere debatímolo rogo, pero como moción non procede. Entón, señor Lago Álvarez, pecha o seu turno sobre a urxencia. Pecho o meu turno pola urxencia, pouco máis que decir. Este señor é profesor de Economía na Universidade de Santiago. Cando fixo isto, aparte de alcalde, parte de ser alcalde, algo de economía sabe. Non é mentira. No momento que se aproba isto, ninguén foi capaz de decirme en que momento se firmou ese contrato, convenio, como que sea, ca FEGAN. Non o tiña Outes, non tiña xa Outes ese contrato, ese convenio. E non Outes pasou a facelo directamente mediante un concurso público. E coller, como di aquí, de pagar 380.000, pois este ano van pagar 150.000 euros menos. Se consigue iso ca FEGAN, ustedes sabrán, nada máis. Bueno, entón, pasamos a votar a urxencia. Votos a favor da urxencia? Abstencións? Votos en contra? Pois queda rexeitada a urxencia. Máis mocións de urxencia? Sí, son eu, co seu permiso, señora alcaldesa. Moción prohibición de fumar nas praias do Concello. Ya está prohibido. Ya está prohibido, non? Sí. Non está prohibido, está recomendado non fumar. Por aquí e por aquí. Cambiando a ordenanza. E el 46.2. Esa pregunta que lo tengo. Podemos pedir una hamburguesa. ¿Cómo? 3 de diciembre del 23. Podemos pedir una hamburguesa al mar. Que teño aí. Gracias. 20. Fumar. No, está recomendado. Señor Lago Álvarez, sobre a urxencia. Sí, de forma rápida, de forma urxente. Esta moción presenteina o día 27 de agosto deste ano. Non foi levada a comisión, non foi levada tampouco a pleno. E o tempo que di a canción que es justiciero e vengador, veume a decir que facía falta na moción. Falo de modificar unha ordenanza, concretamente a ordenanza de praias, ordenanza reguladora do uso das praias do noso concello. Bien, por que é urxente? Por que é urxente ahora mesma? Independientemente de que a presentei con plazo suficiente, fai unha semana, señora alcaldesa, recibe o premio para o Concello de Muros de praias sin fume por este ano de incluir as 21 praias oficiais do Concello na Rede Galega de Praias sin fume, acadando así categoría ouro e converténdonos no Concello de Galicia con máis praias sin fume. Estupendo. E me pregunto se non é necesario modificar a ordenanza, que non quer decir que se teña que modificar hoxe, senón abrir o proceso de modificación da ordenanza para poder cumplir con isto. Hai que ter materia legal para decir sin fume. Chega ali a policía local ou quen sea, en que me baso? Para decir que che vou sancionar porque estás fumando cando non se debe fumar. Hasta aquí. Isto que coño é? Isto xa está. Rematou sobre a urxencia? Sí. Señora Monteagudo, sobre a urxencia. Bueno, é o mesmo criterio que anterior. Se el presenta as mocións con tempo para que ellas tramitedes e non as tramitades, pois, bueno, a opción única que lle queda é presentarlas por urxencia. Señora González.
Bueno, pois, efectivamente, hai que facer un regulamento novo para poder prohibir de fumar nas playas no Concello, e a nos parecenos que sí que hai que facer esa ordenanza nova. Ben, sobre a urxencia, voulle dicir, vale, porque que esta moción en concreto presentouna en decembro e foi naquel pack que leín antes de 40 mocións que era inviable traer ao pleno, e sobre esa o informe no seu momento di as mocións número é fácil de como lle pongo un número é fácil de atopar. As mocións número 20, 23, 26, 32 e 34 propoñen ao pleno adoptar acordos sobre algunhas ordenanzas e regulamentos sobre as que o pleno sí que é competente. Non obstante, a proposta non deixa de ser unha mera declaración de intencións, sen concretar no caso de ordenanzas existentes que artigos se pretenden modificar, derrogar ou engadir, e sen propoñer nada no caso de ordenanzas que aínda non existen, como no caso do RON. O procedemento para aprobar ou modificar ordenanzas require unha tramitación administrativa, na cal participan os grupos políticos a través dos seus concelleiros, e nos que nas fases anteriores a aprobación polo pleno, aqueles poden presentar iniciativas ou enmendas ao texto de ordenanza, que será ditaminada na comisión pertinente antes de ser aprobada polo pleno, tal e como dispoñen os artigos 93, 97 e 136 do RO. O procedemento para modificar ou aprobar ordenanzas, por tanto, é un procedemento específico que nada ten que ver coa presentación de mocións. En calquera caso, as presentadas polo concelleiro de Muros Centrado en relación coas ordenanzas municipais poderánse considerar rogos para que os órganos competentes inicien a súa tramitación e finalmente sexan aprobadas no pleno. O mesmo pódese dicir da moción número 35 que solicita que se aprobe un convenio sen presentar ningún texto ou proposta. Voulle dicir unha cousa, eu son partidaria de que non se poida fumar e para eso hai que modificar a ordenanza. Ten razón. Gustaríame poder meter a moción e gustaríame que a moción tuvese bueno, que pudese ser vinculante. E digo yo de verdad que me gustaría, porque senón non decidíamos meter todas as playas como playas sin fume. Entón eu agora voulle facer unha petición e de verdad non mo tome mal. Delle unha volta ás propostas de acordo, porque como esta moción, así como tal, aprobándoa, non vai a modificar a ordenanza, pues, delle unha volta cambiando as frases para que declaremos o Concello pois contra os fumadores ou algo así, non sei, delle unha volta para que poida ser declarada e asegúrolle que se lle dá a volta nós aceptamos ya a urxencia, pero xa que vostede quer ir tamén polo libro, que non lo pide tantas veces, delle unha voltiña para encaixala. E de verdad que ten o noso compromiso de que lle aceptamos a urxencia, pero delle unha volta para encaixala, porque que así como tal non modifica... A ver se me explico. Por unha moción non podemos modificar unha ordenanza. Para modificar a ordenanza hai que abrir un trámite. Vale. Entón, delle a volta no que pide para que efectivamente teña peso. Señora secretaria, claro, pensar que dámonos nas mismas. No. Pero mellor facendo unha declaración de intencións ou que se inicien como facemos declaracións institucionais. Manolo, teñe que facer a redacción da ordenanza, facerlle o traballo de equipo de goberno. Redacta a ordenanza. Tranquilamente, sin problema ningún. Así que pasa traballo. No, señor Lago Álvarez, non se trata de redactar ordenanza. Os acordos xa. Señor Vázquez, por favor. Señor Lago Álvarez, non se trata de redactar a ordenanza, porque a ordenanza toca de redactar ao equipo de goberno. Estou dicindo que con unha moción non modifica unha ordenanza. Vale, eso é procedemento administrativo. Unha moción non modifica unha ordenanza. A modificación dunha ordenanza require un trámite. E non imos modificar mediante moción porque non se modifica. Pero sí que podemos facer unha declaración de intencións como cando facemos 50.000 propostas que se fan neste pleno sobre pues, apoio a determinados colectivos ou demais. Iniciar os trámites. Que se inicien os trámites. Estamos na urxencia, non? Estamos na urxencia. Estamos na urxencia. E na urxencia eu digolle que se fai esa modificación, nós aceptamos ya. Pero de verdade é que non me dixa que non lle queremos aceptar as cousas. Estou lle dicindo, faja que encaixe, aceptamos ya. Que se comiencen os trámites. Pero está aquí. ¿Dónde lo pone, Manolo? Por Dios bendito. ¿Dónde está? Pero, vamos a ver. Es decir,
solicitar a modificación da ordenanza non significa hoxe aquí aprobar a ordenanza. Pero entonces tienes que ponerlo bien, tienes que poñer... Pero eu non son pessoa escribindo, non son, eu que sei, non son Cela escribindo. Cela en 4 páxinas, 30... Abrutos. 30 autores, 30... Dicir, eu non son, é dicir, é sencillo de todo. Dicir, o que hai que ter... Perdón, alcaldesa, perdón. Que se inicien os trámites correspondientes. Facemos unha proposta. Cando me toque. Señor Lago Álvarez, facemos unha proposta, vale? Donde vostede pon proposta por todo anteriormente exposto, proponse a seguinte moción para a súa condición tal, este aprobe, se procede a modificación da ordenanza. Non podemos aprobar a modificación da ordenanza, pero cambiando inicios trámites, vale. Eso. Vale, pois acepta que cambiemos eso de iniciar os trámites. Que sí, que se inicien os trámites para tal. Vamos a decir que tan complicado. Ben, pois... Desde o meu pouco saber administrativo, que por certo, con todo o que estou aprendendo xa tiña que ter aprobado estes anos de carreira. Teño claro. Bueno, creo que se estudiou un pouquiño máis. Pero así, Ben, pois, se a vostede lle parece ben que contemple que se inicien os trámites, debatimos a urxencia. Venga. Que sí. Póñome de pé, de rodillas, como me poño? Que sí. Que sí, señoría. Ben, queremos facer, alguén quer facer un segundo turno de intervención sobre a urxencia? Sobre a urxencia. Non? Ben. Estamos de acordo. Vale. Pasamos a votar entón. Votos a favor da urxencia? Pois, señor Lago Álvarez, expoña a moción. Vamos a ver, Vale, bueno, espera, abstencións. Vale, a abstención da señora Maneiros. Expoña a moción, señor Lago Álvarez. Tal como acaban de ler os señores concelleiros e concelleiras, se trata de modificar a ordenanza reguladora do uso das praias do Concello de Muros, por certo, unha boa redacción que es de tu tiempo, Caridad, unha buena redacción. Sí. Gracias, pedindo queres aprender, Inés? Das claines. Que quere aprender? Con compromiso por Galicia. Do uso das praias do Concello Aprobouse con María José. se contemple a ordenancia reguladora nas praias do Concello e elo baixo seguintes premisas, patatín, tatatán, etc. O completo de todo se pode considerar que xa a ordenanza dirá no seu momento que playas, en que playas non se pode fumar. Aquí se fala de 21, moi concretamente, pero non ten que ser todo a nosa costa e todas as, no meu parecer, dicir, toda a nosa costa e todo o litoral, pois pendiente de que non se pode fumar nas playas ou areales, sean grandes ou pequenos. Xa o pleno, a moción modificada, pois dirá hasta aquí, patatín, ou hasta aquí ou hasta lá. Simplemente eso. Iniciar o trámite e despois xa no seu momento con todo o trámite que supón a aprobación dunha ordenanza xa se verán os detalles, etc. Me estou referindo exclusivamente a engadir artigos que prohíban fumar. En esos artigos, pois dicir, xa se verá, son playas onde se pode fumar, estas e estas non, igual de tal hora a tal hora. Unha persona que vai fumar a tal sitio ás 11 da noite, pois igual pode fumar, pero iso decidirá o pleno da corporación no seu momento. Nada máis. Gracias. Partido Popular? Ahora sí que estamos debatindo a moción. Este debate é totalmente estéril. Do texto da moción queda claro que o que se trata é de iniciar os trámites para modificar a ordenanza baixo unhas premisas que establece aquí a proposta, que é prohibición de fumar nas praias. Prohíbese fumar en todas as praias, tanto na area como na auga. Pide que outra das premisas base o que se faga a modificación desa ordenanza sea instalar cartéis informativos en lugares visibles de todas as praias afectadas por esta medida, divulgar e educar aos cidadáns e visitantes sobre esta nova regulación, concienciando sobre os riscos do tabaco e a importancia de preservar o ambiente, e estableceránse sancións para aquelas que incumpran a prohibición de fumar.
Vale, entendo que é evidente que o que se trata aquí é de iniciar os trámites para modificar a ordenanza neste sentido. Agora mesmo, a prohibición de fumar nas praias non é tal prohibición, é unha recomendación. Vale. A min o máis grave de fumar nas praias non me parece que a xente fume, senón que tire os restos na area, que é bastante evidente. Cada un co seu corpo, bueno, pois, o que sí é un grave problema, pero non só nas praias, tamén na rúa, é o tema dos restos, das cenizas, das colillas, de todo o que queda na rúa. E agora máis, porque como moita xente non deixa fumar nas terrazas, pois a xente se pon aí, encima de la rejilla del desagüe e non sei se me fixaste de salir unha vez, pero particularmente ese calexón está absolutamente colapsada pola cantidad de colillas que hai aí. Entonces, bueno, creo que iniciar os trámites para modificar a ordenanza, as premisas me parecen un pouco extremas, porque agora está matizando de que, bueno, non en todas, pero aquí ponen todas. Entonces, creo que as premisas sobre as que queren facer esa modificación serían un pouco extremas. Eu deixaría simplemente a proposta en iniciar os trámites para modificar a ordenanza no sentido de restringir, se acaso, o fume nas praias e, sobre todo, no de tomar as medidas precisas para impedir a contaminación que producen os restos do tabaco. Ben. Bueno, pois... Pero iso é unha proposta de mí. Non, estaba expoñendo... Non, estaba expoñendo o seu parecer. Estou expoñendo a nosa opinión sobre o que di aquí a moción. Ben, Bueno. Partido Socialista. É urxente deixar de fumar, señor Lago Álvarez. Por eso votamos a favor a urxencia, porque é urxente deixar de fumar. Pero parecenos a todos un pouco extraño e andamos si a señora do representante do Partido Popular di que non vai fumar nas playas, que playa vai. Pero bueno, sí que se fuma nas playas, fúmase nas playas. E o problema é que nas playas, caramelos para non fumar. Non quero, eu non fumo. Parece jaspar. Bueno, A ver, entonces, por favor, a ver, estamos no pleno, jardemos las formas. Sí. Entonces, sería convinte que nas playas, porque vai todo tipo de xente, van rapaces, vai xente de todas as edades. A playa non ten é un sitio público que non ten un límite de edades para ir. Co cal a mí pareceme ben que non se fume nas playas. Hai sitios abondos onde poder fumar e non precisamente nas playas. Chócanos, pero tamén nos chocou ao principio, parecíanos increíble a prohibición de fumar dentro dos locales e nos pabellóns, cando Lei de Pajín instalou a lei de prohibir de fumar. E agora estamos todos encantados. Ojalá se hubiera feito antes, sí? Ojalá se hubiera feito antes, porque estamos encantados, porque ahora nadie concibe que ahora estemos aquí esta cantidad de xente e estemos todos co pitillo fumando. Non lo concebimos. Eu acordo de estar no meu despacho con meu pai e aquello era unha nube. Meu pai non, muitas veces... Sí, moitas veces había que facer así e dixelle, papá, feitarse un lijote, porque con el humo que había non veías. E estábamos acostumbradísimos. Yo me acuerdo de fumar en la sala del juzgado, todos co pitillo na man. E hoy es insólito, no Castromil, chovendo cas ventanas cerradas. Entón, agora non nos alarmemos porque vamos a aprobar un regulamento para deixar de fumar nas playas, que ao fin de contas estamos ao aire libre e, sobre todo, a protección á saúde é moi importante e volvo a repetir, eu vexo a xente fumando con rapaces ao lado e como estamos ao aire libre se pode fumar. Eu creo que é unha moción, Manolo, importante. Ben, señora Maneiro, quer facer vostede algunha apreciación, un voto particular? Bueno, eu son fumadora, aquí sabedelo todos. Bueno, estou un pouco ca portavoz do Partido Popular, que o problema non é
fumar ou non. Simplemente se os fumadores, eu polo menos se teño unha persona menor ao lado, móvome e fumo en outro sitio para non molestala. Se hai unha persona maior que lle molesta, móvome e fumo en outro sitio. Eu levo o meu cenicero que teño, ademais, que me darán aquí no ayuntamiento, que se clava na area, e eu apago o meu pitillo, meto aí, levo para a miña casa, e chegar a casa, tiro as colillas, non queda nada na area. Creo que non molesto a nadie por fumar un pouco apartado ou menos apartado. Ahora, ter que salir da playa, vestirme, salir da playa para ir formar a carretera e volver, non me parece moi justo, sendo que non é un sitio cerrado, sino que é un sitio totalmente aberto, non está cerrado. Ahora, se for un sitio cerrado, sí. É a miña opinión personal porque son fumadora, pero bueno, nada máis. Bueno, pola nosa parte... un referéndum, día a señora Rivadeneira. Bueno, señor Lago Álvarez, inda que diga que nós estamos cheos de ideoloxía, eu coincido con vostede. Os cambios, nun primeiro momento, costa entendelos. Facía a señora González referencia ao salón de plenos. Aquí houve un alcalde que non soportaba o tabaco e cambiou os cabicheiros por caramelos. E ao principio case o comen, e agora parecenos a cousa máis normal que non se fume no salón de plenos, non? Costa asumir os cambios, pero tamén hai veces que hai que levar a cabo accións valentes e decisións valentes, aínda que, bueno, nos queimen un pouco polo camiño, pero a administración pública o que lle corresponde é a promoción da vida saudable, a promoción dos bons hábitos. É certo, as cabichas son un problema medioambiental importante, o resto son un problema medioambiental importante, pero os fumadores pasivos non teñen por que aguantar o fume do tabaco da persoa que está ao lado. É certo, cada un dos fumadores deberían ser responsables de non fumar ao lado de crianzas, de... Como? Perdón? Nin beber. Tamén. Cada un ten que ser responsable do que fai, pero, bueno, bebendo non lle estás metendo a bebida pola garganta do lado e fumando sí, que é a diferencia, non? Un exemplo un pouco fora de... mal traído, chamémoslle. E máis, non só se trata de nenos ou persoas maiores, hai adultos que non fuman e non teñen por que estar soportando o fume do tabaco da persoa que está ao lado. E, por desgracia, non todo o mundo é respetuoso como se debería ser. Non podemos meter a todo o mundo dentro do mesmo saco, pero a norma ten que ser igual para todos. Eu sí que son partidaria de que non se fume nas playas e que non se fume en ningunha. Porque ao final tamén é complicado dicir por que nesta sí e nesta non. Entón, a norma igual para todos, e bueno, tamén se pode aguantar sin fumar mentre estamos na playa, que lle facemos ben a nosa salud, señora Maneiro. E dixo yo desde o cariño, non mo teña a mal para nada. Entón, pola nosa parte, sí que lle damos para diante a moción. Bueno, a sinalización nestes momentos xa está feita, coa cartelería de Praias en Fume. O programa da Xunta insistiu o conselleiro de Sanidade insistiu en que non é unha prohibición, é unha recomendación, e de feito a nós, como puido ver, aderímonos e decidimos que tiñan que ser todas as praias, non só as máis pequenas e deixar as turísticas fora ou tal, non, todas, a mesma norma para todos. E o que botábamos en falta moitos dos alcaldes e alcaldesas que nos adherimos a este programa era o reforzo legal, de dicir, vale, aquí está o cartel, pero se hai alguén fumando ao lado do cartel tampouco lle podo facer nada, non? É un pouco incoherente. Eu non teño medios, porque non teño ningunha base legal, para dicirlle a alguén que está fumando na praia diante do cartel de Praia sin fume que non pode fumar. Entón, coa modificación da ordenanza, sí que lle daríamos unha base legal e un sustento a
a esta recomendación para poder protexer a saúde dos fumadores pasivos e máis dos fumadores en activo, que mentre están na playa non fuman e ao final agradece tanto a saúde como a economía. Segundo turno de palabra, señor Lago Álvarez. Nada máis que aportar, gracias. Partido Popular. Nada máis, é unha pena que non aplique agora esa... Porque agora sí hai unha habilitación legal para impedir os cans soltos nas playas, fora do horario que está permitido. Pero bueno, a ver se despois para os fumadores se lles multa. Algo máis? Nada máis, gracias. Partido Socialista. Nada máis. Bueno, estaría genial poder contar con persoal suficiente para poder multar nas playas, pero topámonos con que cando chegamos aquí a plantilla de policía local estaba tremendamente mermada e sin miras de reposición. Entón, bueno, pois a verdade é que non poden ir facer as rondas polas playas. Pero, xa que se vai a reforzar a plantilla de policía local, esperemos poder mandalos a facer ronda polo menos no verán, que é a época forte. Señor Lago Álvarez, pecha vostede os turnos de intervención sobre esta moción. Visto, moitas gracias a señores membros e membras da corporación polo acordo adoptado. E nada, seguiré insistindo moitísimos temas relacionados e de importancia para o Concello. Gracias. Ben, pois entón pasamos a votar. Votos a favor da moción presentada por Muros Centrado sobre a prohibición de fumar nas praias do Concello de Muros. Votos a favor? Abstencións? Ben, pois... No, as dúas. Queda aprobada favorablemente cos votos a favor de Muros Centrado, do BNG e do Partido Socialista, coa abstención da concelleira Santa Maneira e do Partido Popular. Ben. Máis mocións de urxencia? Non hai máis mocións de urxencia? Señor Lago Álvarez, ten algunha moción máis? Non vale. teño, non. Estou aquí. Son capaz de... Entón, parte do control dos órganos de goberno e fiscalización da xestión dos órganos municipais de goberno. Punto 7. Dar contas das resolucións da alcaldía número 732/2024 do 1 de xullo de 2024 ata número 929/2024 do 30 de agosto de 2024 e das xuntas de goberno local número 14 do 10 de xullo de 2024, número 15 do 24 de xullo de 2024, número 16 do 7 de agosto de 2024, número 17 do 21 de agosto de 2024 e número 18 do 30 de agosto de 2024 e das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención municipal. Damos conta de dita documentación. Punto 8, rogos e preguntas. Non quedaron sen responder ningún rogo e pregunta do pleno anterior. Rogos e preguntas para o mes de setembro. Partido Popular? Sí, moitas gracias. Bueno, no mes de novembro do ano son rogos os que llevamos a facer, vale? No mes de novembro do ano 2020, dous veciños de Muros donaron ao Concello unha casa na Fontevella coa idea de convertila nun espacio para asociacións e xuventudes. Os veciños eran Jorge Lago e Manuela Tajes. Jorge faleceu hai uns días e na súa memoria presentamos o seguinte rogo, que se rehabilite a casa cos fins acordados cos donantes e se lle poña como nome a Casa do Pexejo, Centro Asociativo e Juvenil, que fora o que se falara no seu día. Entendemos que se pode e se debe facer. Xa se fixera algún estudio previo para a rehabilitación desa vivenda con estes fins, desa edificación, e rogámoslle que creemos que o merece e que de xustiza que se faga. Sobre isto contestolle que pideuse... É un rogo, non necesito... Sí, no, pero podolle contestar. Pideuse un proxecto de rehabilitación, porque ademais ten necesidade de rehabilitación porque están caendo cascallos. Desgraciadamente o arquitecto que estaba redactando o proxecto faleceu antes de poder entregalo
entón está un pouquiño aí no aire, douselle traslado a outro arquitecto, pero sí que hai intención de rehabilitar ese edificio e, ademais, intención e máis necesidade, as dúas cousas. Teremos en conta o seu rogo sobre Jorge, sobre os donantes, sobre Jorge máis Malita. Moi ben, moitas gracias. Outra cousa que lles rogo é que cando fagan os documentos, pois comproben ben as cousas, porque vostedes nos orzamentos xustificaron o distinto tratamento a 2 plazas do GES en que a documentación presentada na reclamación decían que a que presentaron os GES na súa reclamación non figuraba nos expedientes personais dos traballadores sen constar tampouco no Rexistro Municipal de Entrada de Documentos ningunha referencia a dita sentenza firme. E esta sentenza ten entrada no Rexistro do Concello 30 de maio de 2023 con número de rexistro 2023 999 00001182. Vale? Non sei o que lle contaron os traballadores, pero a sentenza estaba no rexistro perfectamente rexistrada e, ademais, derivada aos departamentos correspondentes. Douselle voltas e non apareceu, Bueno, pois aquí la ten. Vale. Durante todo o verán foron numerosas as queixas recibidas pola falta de desbroces e limpeza en todas as parroquias e no casco. Especialmente chamativa é a situación das beirarrúas desde Esteiro ata Louro, con maleza que en algúns casos chega a tanta altura que alta dificulta a visibilidade. Os caldeiros de lixo nas praias levan semanas sen recoller. Hai escombros abandonados na entrada do parque empresarial, o cheiro terrible dos contenedores, as papeleiras a rebosar, que, bueno, empezou o curso e as marquesinas están sen limpar, pois cheas de pintadas, de maleza e ata de cartelería, en fin, está claro que a programación deste traballo está fallando estrepitosamente e polo que lle rogamos que tome as medidas necesarias para reparar esta situación, rogo que ya reiteramos en varios dos plenos que temos celebrado. En relación co que falábamos antes, pois tamén trasladarlle que recibimos numerosas queixas de nais de rapaces pola presencia de cans soltos nos parques infantís e pistas deportivas. Entonces, rogámoslle que sinalicen esas zonas para evitar males maiores, posto que a presencia de cans soltos non está permitida nin nos parques nin nas pistas. Rogamos que estudien a posibilidade de eliminar os pasos de peóns do casco, porque, bueno, coa chegada do mal tempo e a malísima visibilidade que hai, pois son situacións de risco, tamén é un rogo reiterado que xa presentamos en varias ocasións. Despois do altercado no que a vista de todo o mundo participou o concelleiro de persoal con a traballadora do que pedimos explicacións, vostede díxonos que era un asunto interno do concello e se había algo que comunicalle ao pleno que xa o faría. Entonces queremos saber se ten algo que comentar sobre este asunto interno, pois que sendo interno se ventilou a vista de todo o mundo, pero bueno. É unha pregunta, entendo. Claro. É un asunto que se zanxou sen... Bueno, pois para ben de todos, sen que dese lugar a máis altercados ni nada máis, estableceuse totalmente a normalidade e agora mesmo incluso podemos dicir que hai incluso mellor relación da que había antes. Non fixo falta que a sangre chegase ao río, nin moito menos. Moi ben. Bueno, teníamos preguntar tamén se despois do estrepitoso fracaso da campaña do mercado no verán teñen algunha outra idea para tratar de dinamizar o mercado ou teñen previsto facer algo ao respecto. Bueno, pois visto que xa lle demos voltas, hai unha cousa que está clara. Cando nos quitamos esta campaña foi precisamente para facilitar o acceso ao mercado da xente que quixese acceder, dándolle todas as facilidades cantas había. Non houbo gran acollida, vostede fala de estrepitoso fracaso, pero bueno, permitiu que puidese seguir ali un dos postos. Que xa está. Como?
Que xa estaba. No, pero xa caducaba a licencia. Ah. Sí, caducaba a licencia. Vostedes deron unha licencia por adxudicación directa, que é algo que non se pode facer, pero bueno, ainda así caducaba xusto antes do verán e permitiu que pudese continuar. O outro posto que se presentou non tomou, bueno, non chegou a abrir, bueno, pois por falta de persoal, non foi por outra cousa, foi por falta de persoal, foi un problema do negocio en sí, non foi porque non tivesen acceso, e o que deixou de manifesto é que cando das todas as facilidades e ainda así non hai, bueno, non hai ninguén que se interese, é que hai que modificar a base, hai que directamente modificar a ordenanza, que xa había que modificar hai 4 anos tamén, e máis fai 5, e máis fai máis tempo, pero bueno, non se fixo, nós sí que imos facer. E para nós o que lle dicía, o que puxo de manifesto esta campaña é a necesidade urxente de facer unha modificación profunda da ordenanza. Entre elas, bueno, a forma de adxudicación, outra das cousas que ten comentado aquí, por certo, con o señor Lago Álvarez, aínda que pense que non nos coitemos, o prezo de licitación, o prezo que aparece na ordenanza, que tamén bota para atrás, porque sí que é certo que non reflexa a realidade, nin é ese prezo que aparece na ordenanza non é asumible para un negocio en Muros, ou nós creemos que non é asumible. Entón o que imos facer pola nosa parte é traballar o que xa se tiña que ter traballado antes para poder facer do mercado un espacio atractivo para todas aquelas persoas que quieran emprender. Evidentemente, haberá que respetar unhas preferencias de negocio, dándolle valor ao negocio de mercado, ao mercado alimentario, que para algo é un mercado, pero o que hai que facer está claro que é modificar a ordenanza. Pero xa había que modificar tamén fai 4 anos, non é cousa de hoxe. Iría estar ben. 8 anos. Algo máis? Sí, quería saber se o Concello está retirando estas pedras nos bancos que están no Paseo de Esteiro. Esas pedras caeron por un golpe, houve un accidente foi co camión dos electricistas, verdade, Laura? Fallou a grúa dos electricistas e caeu en riba da pedra e caeu a pedra. Entón, esa pedra agora mesmo está agardada para poder repoñela. E estas tamén? Esas son donde, perdón? Pois é no mesmo sitio, toda a parte superior da bancada que desapareceu. Cando desapareceu iso? Tes constancia, Laura? Non temos constancia no Concello desa desaparición? Agora xa a ten. Ben, pois investigarémolo. Isto non é unha cousa que poda pasar desapercibida, porque arrancar isto... Os outros xa lle digo que foi... Está ao lado. Foi dun golpe que levou... Sería do mesmo. Non foi o mismo. As dúas que se ve que caeu todo o respaldo... Con toda a intención, porque está toda a fila arrancada do banco. Nas dúas que caeu o respaldo, eso foi que caeu a grúa dos electricistas e bateu nas pedras. De feito, aí o menos grave foi que caeran as pedras, porque puido haber un accidente grave. Entón, pois, asegurolle que nesa situación as pedras foi un mal menor e vanse repoñer. O que pasa é que non se puido ir. Eu preguntaba se era o Concello, pero me extrañaba que eso desaparecera e que non supera. Esas de arriba non foi o Concello, nada, hai que investigar. O que lle digo é que investigaremos a ver que pasou con esas pedras. Faltan toda a bancada. Pois... Nada máis pola nosa parte, gracias. Ben, señor Lago Álvarez. O Partido Socialista forma parte do goberno. Cando teñen algunha pregunta, facémola directamente en comisións internas. Con permiso, señora Presidenta. No, gracias. Tamén lle podo dar a voz ao BNG, a ver se teñen algunha pregunta. Pero bueno, diga, señor Lago Álvarez. Vou correndo. No Boletín Oficial da Provincia, 19 de maio de 2014, parece un anuncio do Concello de Muros de modificación da ordenanza fiscal.
se refiere concretamente á ordenanza fiscal da taxa polo servicio de extinción de incendios e outras actuacións municipais de emerxencia por solicitud de particulares interesados, di aquí. A aprobación acordouse en sesión plenaria 21 de novembro, etc. Aquí fai mención en relación a unhas cantidades. A pregunta concreta é, pasaron 10 anos, non pensa o goberno, a alcaldía, en modificar, en poñer ao día estes importes. Importes aplícase, según di aquí, a seguinte tabla: por cada operario bombeiro, cada hora fracción tanto, por cada vehículo en hora fracción tanto e por cada kilómetro percorrido hora fracción tanto. Si se ten pensado, transcorridos 10 anos, modificar esta ordenanza en aumento dos precios a que fai referencia o acordo adoptado no seu momento polo pleno da Corporación de Muros. Supónse que no mes de abril, máis ou menos, de 2014. Señor Lago Álvarez, esa en concreto é unha das ordenanzas que xa comentamos dentro do grupo de goberno que había que modificar e actualizar. A maior parte das ordenanzas fiscais están sin actualizar, a maior parte, digo, non todas, están sin actualizar dende esas. Moitas delas, simplemente aplicando o IPC, supoñen un aumento importante para o que se lle ten que cobrar a veciñanza. Hai taxas como a do lixo que levan dende 2013, se non me equivoco, sin actualizar. A nós correspóndenos facer o acto de responsabilidade de actualizalas. Esa en concreto é unha das que está sobre a mesa actualizalas e, como ben dixo, supón un incremento. Parece que esa non vemos tanto que nos repercuta porque só é asumir o seguro, pero bueno, se non temos seguro debería ter que asumilo o veciño ou a veciña. Que querelle que lle diga? Hai que actualizar un montón de ordenanzas. Eu lanzo a pregunta: vostede vai a colaborar con este grupo de goberno na actualización das ordenanzas fiscais co incremento do IPC, co incremento que vai a supoñer en moitos casos? Porque, si, a nos toca nos facelo, pero imos quedarnos de malos de que subimos os impostos, pero que levan quietos desde 2013. Subilos. Da outra. Non subilos. Esa en concreto é unha das que sí que se vai actualizar. Sobre o resto vai colaborar? Ai, me pregunta a mí. Sí, pregúntolle a vostede. Espera que resulta que ten que preguntar. Son eu. Sí, eu non teño contestar. Non ten por que contestar. Non teño por contestar as súas preguntas. Está pidiendo, está abrindo unha espita, que está abrindo vostede un melón. Sí, bueno. Está vostede abrindo un melón. Sí, pero non é interesante. Non é concretamente que, bueno, non vou soñar con ela. A frase que usted me di de que bueno, se me escapou. Xa me acordaré. Bien, podo continuar. Ou quer que lle conteste a iso? Pois, home, eu cando pregunta para que me contesten, pero se non quere non está na obriga de contestar. Non está na obriga de contestar, está claro. Si non quere, para a redacción, ao que sea, vamos, estou eu, para redactar estou eu, sin duda ninguna. Para o resto dos números, pois xa, como me di usted moitas veces, eu non son de ciencias é usted, eu son de letras, hasta onde poderei chegar eu? Teñamos paz. Bien, mire, vou continuar, se me permite. Pregunta, acerca da taxa turística. Vai uns días vostede en prensa unhas declaracións, ou recollida de declaracións, medio escrito, nas que se define en favor de implantar en Muros a taxa turística. Bien, a pregunta concreta é se a Xunta permite que esa taxa turística sala adiante, sigue vostede na idea de impoñer esa taxa en Muros, e de ser así, como e a quen se vai aplicar e canto ten pensado recadar o Concello pola aplicación desa taxa? Pois non lle podo contestar sobre como. Sobre a intención xa me preguntou de outra vez, xa lle dixen que esta alcaldía é totalmente partidaria da imposición do establecemento.
da taxa turística, o como hai no que estudiar, hai que encargar os correspondentes informes que digan como levala a cabo, que recomenden como levala a cabo. Saiu tamén en prensa, e vostede comparteu nas redes incluso as miñas frases de que era bo fixarse en modelos que xa están funcionando para ver como se fai, para aprender dos erros e máis do que funciona. E non debería darlle a ninguén medo unha taxa turística, e moito menos a un concello que é tremendamente turístico como é o noso. Non debería darlle medo, que parece que taxa turística e viene logo non vai vir ninguén, e para poder dar uns servicios de calidade pois hai que ter financiamento tamén. Bien, continúo. Un rogo sobre os contenedores de anido que están en mal estado. Me permito traerlle unha foto. Están pegados ao portón de anido, pegados ao chalé de un constructor que está nos Estados Unidos, cerca dos chalés adosados. Están en mal estado, non solamente son esos, sino que en todo o concello, de punta a punta, hai contenedores en moi mal estado. Rogo se repasen todos e se poñan e repoñan os que están en mal estado. Os contenedores, cando hai algún contenedor en mal estado, o mellor que se pode facer é dar traslado ao concello, porque o concello dalle traslado á empresa a empresa concesionaria da mancomunidade, e cando están rotos, como é este caso, cámbianos, a verdade é que bastante lixeiros. De todas formas, leo a foto, dime que en anido ao lado dos chalés adosados. Nada, pois mañá xa yo traslado a nosa técnico en medio ambiente que lle dá ela traslado á empresa. Continúo. Sobre o cheiro dos contenedores de lixo. Durante o mandato anterior, en tempo de verán, os contenedores limpiábanse casi que cada 10 días. Non dubido de que a vostede o goberno chegou o cheiro de moitos contenedores. Houve moitas queixas dos veciños sobre ele. Poden explicar cantas veces durante o seu mandato se lavaron os contenedores de lixo e con que frecuencia? Os contenedores de lixo non os lava o concello, lava a súa empresa concesionaria. A empresa concesionaria está en precario. É certo que non estuveron cumplindo a limpeza como a tiñan que cumplir. O contrato caducou, creo lembrar que foi en outubro. Agora mesmo teño dúbidas se foi setembro ou outubro, pero foi nesas datas. Agora mesmo a empresa está en precario e podolle dicir que hai tiranteces entre a mancomunidade e a empresa concesionaria. Neste caso da limpeza non foi só un muro, sinda que eso non sirva como tal, pero correspóndelle á mancomunidade facelo. Non lle podo dicir se en todos os sitios cumpliron coa periodicidade que teñen, pero non teño dúbidas, non teño probas, pero tampouco dúbidas de que non se cumpriu. É o que lle podo dicir. Bien, continúo. Sobre solicitudes de certificados. Pregunto, se un veciño solicita un certificado, por exemplo, de estar incluído no censo do IAE ou do IBI, canto tarda a administración local que vostede dirixe en polo a disposición do peticionario? Os certificados de empadronamento danse no día. O certificado de empadronamento danse no día. O do IBI tamén. E o do IBI tamén, sí. Danse no día. Fagolle esta pregunta porque levo un mes inteiro, día 26 de agosto deste ano, pedín 4 certificados, un deles un informe, e aínda hoxe non se me entregou. Traspapelaría. Mañán revisamos a ver se é que se traspapelou, pero xa te digo que se fan no día. Quero facer un trámite, ante unha administración. O que faga falta. Fanse no día, non ten que explicar o porqué. Necesito... Mañán revisamos, porque igual é que se traspapelou, porque digo... Claro. Tiene outro nome?
Sí, mas a min soname de ver esa petición, sí, Eu digolle que sí que me sona de ver a petición e bueno, mañan revisamos a ver se é que se traspapelou. E se precisa calquer documentación a maiores, xa se poñen en contacto con vostedes. Continúo. Acerca da delegación da alcaldía. O BOP de 20 de agosto de 2024 publicou a delegación da alcaldía na segunda tenente de alcalde, doña Laura Eiras Rivadeneira. O artigo 23.3 da Lei 7 de 1985 de base de réxime local determina que os tenientes de alcalde substituyen pola orden do seu nomeamento e nos casos de vacanta ou enfermedade, o alcalde, a alcaldesa, etc. Visto que nomeou a segunda tenente de alcalde, me explica por que nomeou a segunda, por que non nomeou, visto que nomeou a segunda, por que non nomeou a primeira tenente de alcalde? Que pasou? Non estaba disponible? E se non estaba disponible, díxollo por escrito. Podo contestar yo. Manolo, non preguntes aquí onde estaba. Por favor. Xa sei onde estabas. Bueno, pois a ver, por favor. Teño que preguntar. Non estaba, Manolo. Non estabas? Non. E dixo por escrito? Non me dejó ir allá. Ai, señor, Dios mío. Antes de marchar, dixo, vou marchar deste día a este día. E dixenlle, coincide co meu viaxe. Sí. Exactamente. Hai que dicirlo por escrito, se non salvo. Bueno, é igual, non pasa nada. Bien. Vamos a ver. Podo continuar. Vamos a ver, ratos nas rúas. Este verán, sobre todo un pouco despois do verán, no mes de agosto, ratos na rúa, un lote deles. O que se lle está pagando a empresa de retización, creo que vin algunha factura de 200 e pico largos de euros, pode que non sea suficiente, pero hai que, rógolle, que se tome con interés este tema. Os ratiños, onde teñen que andar, se teñen que estar. E rógolle que se teña se faga algo máis concreto acerca de desratificar, porque casi mira un para eles e casi teñen o bacharelato de grandes que son. É unha cousa de chamar a atención. Queremos quitar os gatos, estos veñen os ratos. Sí, eso é outra cousa. Educamos os gatos mal. Bien. Bien, tomen medidas. Das multas de tráfico falarei para o próximo día. As bases do presuposto municipal falarei para o próximo día. Un rogo concretamente acerca de unha tapa, hai un problema con rexistro de alcantarillado na rúa San Xosé. Cheira moito, que rogo se arregle. Mas ben, na zona que baixa da iglesia, casi enfrente da fonte. Non vai ser tamén que este afectando esa pérdida, de alguma maneira, está afectando a fonte, que sería un problema máis grave. Bien. Outro rogo... Perdón, na rúa San Xosé, di? Sí. Manolo, na rúa? Ali chamanlle... Baixando de servicios sociales para aquí? Baixando de servicios sociales para aquí? Sí, baixando por aí, sí. Vale, pois esta semana... É a que se vai arreglar ahora. Se vai arreglar? Estupendo. Había un atasco, xa está. Estupendo. Sí, non foi o que se quitou... Sí, había un atasco grande. Por certo, aproveitamos para pedirlle a xente que non bote as toallitas de beber polo váter, porque é o que provoca estes atascos. Bueno, continúe. Continuo. Temas de alcantarillados. Rógolle tome boa nota da situación de penuria na que se encontran as tapas receptores de aguas pluviais. Non son tapas, precisamente, os reixas e tal. En todo o concello, e tamén concretamente en Esteiro. Axúntolle foto de Esteiro, pero non me dou unha volta ou non me aparece por aquí a foto de Esteiro. As tapas, son as rejas dos alcantarillados, de recollida de aguas pluviales que están como están. Bien, ese é un rogo. Foise onte desatascar prácticamente. Onte foi? Hoxe, onte e antonte. Todas as tapas desde Esteiro hasta Louro pola 550, limpiouse toda a subida hasta Torea e limpiouse a subida de Serres. Estupendo. E máis o paseo marítimo de Esteiro. Estupendo. Despois decides que rezar non vale para nada. Ai, señor. Bien. Continúo. Bueno,
Continúo. Vamos a ver. Publicáronse... A ver, son capaz, sí. Ao chegar aquí, vin sinallo e caeume todos os papeles e remexinos inteiros. Bien. Se fixo público o anuncio da resolución definitiva das axudas municipales a clubes e entidades para a realización de actividades deportivas no 2024. Me encontro con algo que non me ten unha xustificación, vamos, unha explicación. Alguén me dará. Concretamente, clubes e entidades deportivas, unha axuda, concesión de 3.000 euros, Sociedade Cultural Recreativa Deportiva Esteirana, e por 3.000 euros se acorda, ou se di, que ten que xustificar 24.300. Se fala tamén, segundo o estadio, da Escola Deportiva Os Miúdos, Sociedade Deportiva, Fútbol, 2.812, e ten que xustificar 17.334 euros. O resto, bueno, xa recaen cantidades normales de xustificación, concretamente no caso da Unión Deportiva Montelouro, Volantes e Club Deportivo Muros, unha concesión de 1.312,50 euros e xustificación varía uns a outros 3.800 euros. A pregunta concreta, en que parte das bases que regulan estas subvencións de axudas di que para unha subvención de 3.000 euros, que é o caso da Sociedade Deportiva Recreativa Esteirana, se teñan que xustificar 24.300 euros? Señor Torea, quere contestar vostede? A ver, eu sei non porque me explicaron, non o tiña moi claro, iso vai por unha fórmula que vai nas bases. A ver, non sei explicarche como é a fórmula como tal, porque me explicou o técnico, pero ningún club ten ningún problema por justificar eses cartos, se é a pregunta, o sea que non é nada exagerado, digamos. Pero se queres explico xa no seguinte pleno que non teño problema, porque eu entendina a medias, porque nas bases esas está posto desa maneira, e, bueno, os clubs pois teñen que justificar por esa fórmula. Se queres explico xa, non o entendín perfectamente, por iso non quero dicirche nada, pero eso. Señor Lago Álvarez, depende da forma na que pidan a subvención, dos criterios que aparecen, según a porcentaxe de financiación que piden, e bueno, según esa forma da que a piden e os criterios que establecen as bases, aplícase a fórmula que estaba facendo referencia o señor Torea. Os cartos van un pouco acorde ás categorías que teñas ou o que fagas. Probablemente, eu non podo dicir porque non estiven na mesa na mesa que resolveu sobre esas subvencións, pero probablemente argumentasen un porcentaxe de financiación propio máis alto e por eso teñen que xustificar tanto máis. Non é o mesmo pedir a financiación para o 50% que para o 20%. Pero se o pides para o 20, vas a ter unha puntuación máis alta. De todas formas, se quere, pode pasar por xunto ao noso técnico e explicalle a aplicación da fórmula sin ningún problema. Bien. Vamos a ver. Me escapou. Bien. Pregunta. Pido que se me dé información acerca das solicitudes de licencia presentadas por a empresa Econ no noso Concello no exercicio 2023 e no presente. Econ? Bueno, eso teño yo que mirar. Empresa Econ. Sabe o que é un Econ? Está me dicindo empresa Econ? Sí, é unha empresa. A empresa é un nombre de unha empresa. Vamos a ver, a Xunta de Galicia, mediante decreto, etc., de 2016, aprobou o Reglamento Único para a Regulación Integrada de Actividades Económicas e Apertura de Establecimentos, que estableceu a creación de entidades de certificación de conformidade municipal. En adelante, Econ, con dúas Cs. Non se recibeu aquí ninguna... En estos meses non se recibeu... Pois teño que miralo, señor Lago Álvarez, para si
Si repita a pregunta tal e como a dixo, Sí, sí, miro yo sí. para o próximo mes, Pero porque si se recibeu aquí algunha... sí que me collo. Vamos a ver, eu teño referencia de que alguén que fixo unha obra en Louro tramitou a través de Econ, a obra dun chalecito ou algo así polo estilo, a través dun Econ. Vale, pero si me repita a pregunta pero- tal e como a dixo, contéstolle para o próximo mes, porque hai veces que non teño os datos. Cantas solicitudes de licencias foron presentadas por esta Econ no noso Concello no exercicio do 23, se acaso, no que vai deste exercicio. Secretaria non sabe o que é un Econ. Sí, pero a COM Non. non é o nome da empresa. Non é o nome da É un empresa. tipo de entidade. Non é o nome da empresa. Non, non é o nome da Entidade de certificación de conformidade municipal. Sí, claro. É como unha auditoría. É como unha auditora. No. Unha Econ é como unha auditora que certifica... Como dijiste, Manuel? Entidade de conformidade. de certificación de conformidade municipal. De conformidade municipal. Sí. Me pregunta son polas entidades que solicitudes de licencias que foron certifican pedidas por Licencias esta... e de obras. E de obras. Certifican que toda a documentación que se te está presentando é a que corresponde e é a oportuna para o que queres facer. É unha figura como unha auditora, pero hai de varias clases, pero non é... Unha nova creación, un chiringuito nuevo. No, son empresas. El año 2016. Para mí fue un chiringuito eso. No. No sé, es que no sé qué. Te resuelve el problema de sí o no, te lo resuelve en 3 meses. Licencias urbanísticas. Resolve en 3 meses, Inés. Son entidades acreditadas, eu xa sei o que é. Con eso dame ordenanza. Es una... Pues, teño que mirar, porque non... Continúo. Bien. Eu porque me pasei dun lado para outro. Número 5, número 6. Son entidades acreditadas para certificar que tienes todo en regla. Pero bueno, como un auditor de cuentas ou como tantas cosas. Bien. ¿Y eso qué se hace? ¿Le piden una licencia que haga la Xunta? No, señor. Eso é unha normativa estatal transposta aquí. Eso é unha normativa europea, son entidades de carácter europeo que van transpoñendo as normativas aos estados e ás comunidades. Vostede pregunta cantas Sí que solicitudes de licencias e de A obras. través desas Econ se presentaron en Muros. Pois voulle mirar, porque non teño dato aquí e de feito Non, sei. bueno. Non sei Es se una curiosidad esa. Que? Qué buena curiosidad, sí. Sí, de feito deixame a miña curiosidade, porque bueno. Sí. Hai tempo que Continúo. Xa hai tempo que existen esas entidades. Obras do Ancoradoiro. Teño conocemento do Concello de ¿Quién Noia. es Econ al final? Econ son as siglas da entidade. É unha entidade certificadora. Ya. Son as siglas, pero a empresa se chamará Ecua. Auditores Que é a Cruz. Waterhouse, a compañía. Yo, la pregunta le hice bien. Ancoradoiro, señor Lago Álvarez. Vamos a página. Sí. Vamos a Yo sé que... Continúo que xa se fai tarde. Vamos a ver. Obras no Ancoradoiro. Teño conocemento do Concello de Noia xudicou as obras en data polo menos no mes de agosto de 2024. Aquí me consta 28 de agosto, pero non, posiblemente tal. Obras que, por certo, a solicitude foi xestionada polo goberno anterior presidido pola alcaldesa doña Inés Monteagudo Romero. A pregunta é adxudicada polo Concello de Noia por acordo dos ayuntamientos da Ría. En que fecha teñen pensado empezar esa obra? Pois mire, dígolle, deberían ter presentado con data máxima do 30 de outubro a do 30 de setembro, perdón, a acta de replanteo. Pero isto xestiona todo o Concello de Noia. Nos pasaronnos esta mañá o teléfono do director de obra, porque xa está adxudicado tamén o director de obra, e a verdade é que esta mañá hoxe non me dou tempo de chamalo. Teño que chamalo e falar con el, pero a empresa aínda non presentou a acta de replanteo. A nos pasaron o seu teléfono do director de obra hoxe pola mañá, e teñen que presentar todo antes do día 30.
para poder comezar a obra. El acta de replanteo. A acta de replanteo, sí. 26. Sí, é que van moi xustos de tempo. Moi xustos. Dos mesmos plans, as obras no Carmen, que están pendientes tamén, que ten que sacar a concurso o Concello de Noia, cantas vai sacar a concurso, se todo foi tramitado prácticamente no mesmo momento. Do Carmen? Non hai nada co Carmen? Non. Non, no Carmen non hai O nada. Carmen presentouse a outra subvención, non é A que subvención se presentou? Pois aos plans estatais, pero eu que Non foi concedido. Eu creo que non. Non foi concedido. Aos plans de restauración de núcleos presentárase a un plan estatal. Sí, pero non foi concedido porque non cumplía coas bases do... Pero non cumplía. ten nada que ver con Coradoiro. Sí. Non é o mesmo que era. Non é o Bien, mesmo. preguntarei. Continúo, xa vou acabando. Vamos a ver, teño noticia, pero sin confirmar que das dependencias, oficinas ou almacén do Obradoiro de Emprego faltou algún tipo de material de obra. Pode dicirnos algo acerca deste particular? Pois, señora Rivadeneira, vostede tivo comunicación de algo diso? Non houbo comunicación no Concello. Falaremos co director do Obradoiro. Bien. Claro. Falaremos co director do Obradoiro porque nos parece grave que falte material do municipal do Obradoiro de Emprego. Bien, continúo. O cable de Trión. O domingo día 8 de agosto 24 remitiño un escrito onde lle daba conta de que un cable eléctrico se desprendeu, que estaba en parte na acera, en parte na cuneta, en parte na carretera, que deixou sin luz os veciños, que deixou sin luz o alumeado público daquela zona. Se atendeu isto, se fixo, se arreglou. Cando chegou o seu escrito xa estaba arreglado. O sea, o domingo. Bueno, nos recibimos o escrito o lunes. Pero cando chegou o seu... Estaba arreglado, estupendo. Sí, a primeira hora xa houbo quen avisou o Concello e a primeira hora foron os electricistas a arreglar. Estupendo, me alegro moito. Bien, volvo a insistir acerca da carta que a valedora do pau, dicir, quedamos xa lle preguntei un pleno en outro, ditou novamente unha recomendación, desde o Concello se lle dixo, se aceptou a recomendación e sigo sin recibir a documentación que solicitaba nese primeiro escrito meu do día 10 de xullo do ano 2023. O único que recibín foi copia do presuposto que estaba en vigor. Foi o único que recibín que, vamos, o menos que podía facer. Cando teñen pensado entregarme a documentación, o resto da documentación? Non é certo que só recibise a copia do orzamento, porque a copia do orzamento foi o último que se lle dou, e xa no seu momento se lle puxo a súa disposición unha carpeta para poder consultala, unha carpeta online con diferente documentación. Sí. Señor Lago Álvarez, os empregados municipais preparáronlle unha carpeta que agora mesmo non lembro se lla puxeron a disposición na súa, no portal de cargos electos ou onde foi, pero sí que se preparou unha carpeta con documentación moi extensa, ademais, para que puidese revisar, e logo, o que sí que se tardou moito en entregarlle foi a copia dos orzamentos, que eu mesma lle dixen aquí, suba vostede que ten unha copia arriba, que lla preparou a nosa conserxe. E preparoulle a copia dos orzamentos. Fun eu a primeira quen lle dixo, sube a colle a copia que non hai problema. Xa se lle dixo no seu momento, hai documentación que pideu que non consta no Concello. Esa non lla podo dar, porque non a temos. O que falte, ou que vostede considera que falte,
Pídolle que volva a enumeralo e porase a súa disposición o antes que se poida. Pero... É que non é así. Son cousas diferentes e que temos moito pendiente de recibir. Estoulle falando, creo que me entendeu mal, estoulle falando dos meus escritos do 10 de xullo de 2023, dos que non se me entregou os escritos, e escrito vai, escrito ven da Valedora do Pobo, e no último mes de abril ou maio o Concello lle contestou que aceptaba a recomendación da Valedora do Pobo. Vale, a ver, teño aquí o seu escrito. Non é outra cousa. Ben, vostede pideu a ver, copia do orzamento do 23 completo, entregóuselle. Liquidación do orzamento do 22. No orzamento que aprobamos vai a liquidación do orzamento do 22. Non lle podo asegurar que se lle entregase algo antes, porque a verdad é que non sei se se lle dou antes, pero bueno, no orzamento do 23 iba a liquidación, no orzamento do 24, perdón, iba ao orzamento do 22. Informe de intervención no que se relacionen as operacións de crédito que se prevén concertar e a situación da débeda pendente de amortizar. Informe de intervención pide os alcaldía, non os piden os concelleiros. Última conta xeral rendida. Isto entendo que é, vostedes o pideu no xullo do 23, e a conta xeral rendímola ese mesmo ano, o pouco de entrar. Recoñecementos extrajudiciais de créditos aprobados no exercicio anterior e se existen os aprobados durante a legislatura 19-23. Reparos de legalidade de intervención 19-23. Relación de postos de traballo que non hai, entón estamos en proceso de aprobala. Non se lle pudo entregar, agora co orzamento veu vostede a plantilla. Relación de contratos laborais e prazos de fins de contrato. Reclamacións de persoal pendentes de resolver. As reclamacións de persoal pendentes de resolver, bueno, non sei como quere que se lle dé exactamente eso. Espera, é que aquí non o leo ben porque me quedou... Relación de solicitudes de licencias de obras menores e maiores, estado das solicitudes. Isto colisiona coa Lei de Protección de Datos, entón había que mirar con cuidado que era o que se lle daba, porque moitas son anteriores a que vostede entrase a formar parte da corporación. Obras de plans provinciais e outras estados de solicitudes, obras de execución pendentes de contratar e pendentes de executar. Isto creo que se lle contestou, se non me equivoco, que era unha das cousas que estaban na carpeta. Relacións de asuntos judiciais nos que o Concello é ou foi parte entre o 19-23, relación de solicitudes ás administracións pendentes de resolver por estes temas entre 19-23, acordos de pleno e xunta de goberno pendentes de executar entre 19-23. Esta información que non nos corresponde a este ano, son todo anteriores a cando vostede tomou posesión. Relación de solicitudes de veciños, esta era a que eu lle dicía que nos resultaba imposible de responderlle. Relacións de solicitude de veciños e tamén de calquera outras persoas non residentes que non foron contestadas. Todos os días, como 20 folios, como 20 solicitudes de distintos veciños. Non todas se tramitan co expediente para saber se contestan. Solicito que veñan rozar a carretera e xa non lle contestas por escrito, va a rozar a carretera. Entón non sabemos se foron atendidas ou non, porque que ademais entre 19 e 23 non estaba eu. Non lle podo dar, aparte de que tamén colisiona coa Lei de Protección de Datos, porque todas esas solicitudes levan un nombre, e de verdad que eu non é por tapar a quen estaba antes, nin moito menos, é porque non é viable. Relacións de proxectos encargados a profesionais, proxectos de que? Proxectos de obras, proxectos de distintas actividades. Vostede pideu, e foi o que se lle dixo, moita documentación que non era concisa. E ante peticións non concisas é difícil responder. Contestouselle que, por favor, pedise de forma concisa que era o que quería, e non hai problema en contestar, pero tan que
atinar un pouco a donde vai. Senón, tamén lle podemos dicir pase vostede o rexistro e revise todas as caixas dos últimos 4 anos. Bueno, continúo. Continúo. Está Ben. media hora. O decreto sobre cans e gatos. Sabes? O decreto 769-2024 de 9 de xullo recolle unha disposición de gasto por importe de 20.180 euros a favor da empresa Etical Servicios correspondentes a 3 facturas diferentes. O enunciado das facturas está incompleto e non refire a que meses están facturando. Pode que por falta de espazo. Bien. Pode dicirme a que meses se refiren esas facturas? Tres independientes, pero por un importe total de 20.180 euros. Pois non lle podo dicir exactamente a cales se refire nese informe, bueno, nese decreto. Miro, yo digo yo para a semana, pero de todas formas, 3 facturas, 21 meses, estamos pagando unha media de 7.000 ao ano, de 7.000 ao mes, perdón. Entón, pode ser... Continúo e xa vou rematando. Pero de todas formas, miro yo, vale? Sí. Aluguer de impresora. Decreto número 86 de 2024, data 8 de agosto, recolle un pago de 204 euros en concepto de aluguer dunha impresora. Me explica, por favor, por que razón se acude a un aluguer para dispor dunha impresora doméstica, pola marca que pon aquí, impresora doméstica, e tamén en que departamento se está utilizando. Non, doméstica non é. É a impresora que temos aquí no rexistro. Esas impresoras van por aluguer porque xa che xestionan eles a reposición de tóner e demais, e o mantemento e máis todo. É un tipo de contratación dos servicios de impresoras en vez de ter que comprar nós unha impresora grande. Si, é a impresora que temos aí, a impresora fotocopiadora, escáner, que está aí no rexistro. É a Kyocera, si. Kyocera. Imagino que é a da marca Kyocera, verdad? Sí. Sí, pois é a impresora daqui. E de todas formas, a da Casa da Cultura ten o... Non sei se é tamén Kyocera ou é outra, pero é o mesmo sistema. Bien, continúe, vou rematando. Vamos a ver. En data 7 de agosto pedinlle información acerca de bases para a formación dunha bolsa de emprego de auxiliares administrativos como funcionario interina do Concello de Muros. Bien. Isto que logo. Bueno, se me contestou, hai unha parte que non me interesaba para nada de nada, que era que tiña que firmar un non sei que de confidencialidade por si... Bueno, pero non me interesaba ver esa parte. Si me interesa o seguinte. Me chamou a atención bastante que aquí se presentou un bon número de xente, 60 e pico de personas. E así de repente solamente aparecen como unhas 30. Pregunto se lle dou a publicidade suficiente, que se fai a través da páxina de editos do taboeiro do Concello. Normalmente, cando o Tribunal de vai a proba esta se celebra o taboeiro de editos do Concello. Me chama a atención o seguinte, que en ese espacio de tempo a páxina do taboeiro do Concello resulta que ten un salto tremendo de grande entre o 8 de abril de 2021 e o 27 de marzo de 2024 non hai nada. O taboleiro do Concello borra, creo que é de 4 meses para atrás, cando deixan de estar vinxente. Sí. Vai borrando. O que pasa é que os do 21, non me pregunte por qué, non están borrados. Pero vai... A min tenme pasado tamén de ir buscar algunha documentación ao taboleiro e por eso vai borrando os antigos. Eses do 21, non me pregunte exactamente o porqué, algún tema informático que non controlo, eses siguen aí, pero se se fixa non hai... De feito, este proceso foi antes de marzo, foi bastante antes. Sí.
Pero a pregunta concreta é, os do 21, bueno, dou por sentado que os vai borrando. Pero os do ano 23 e hasta o 27 de marzo do 24, por que non están aí? Porque os vai borrando o propio programa. Pode. Falamos de marzo de 2024 e ten un buscador no sitio para onde se pode acceder bastante longe. Son os programas da Diputación, vai nos borrando el así. Non vou eu a dicirlle borrademe todo de marzo para atrás. Non, faltaría máis. Faltaría máis, o que si coincide, se isto non estaba aquí no momento en que tiña que estar, que máis da mitad da xente que se presentou... No momento no que tiña que estar, sí que estaba. No momento no que tiña que estar, estaba. Douselle a publicidade, os prazos legais, cumpliunos estrictamente. Agora, se lle dou a publicidade oportuna, pois a verdade, eu creo que lle debíamos ter dado máis publicidade, pero probablemente en redes ou así, para lembrarllo a xente que estaba apuntada, porque sí que houve moita xente que non se enterou de cando era o exame, pero douselle a publicidade que lle hai o que está estipulado por lei, douselle. Agora, que se lle puido dar máis publicidade, pois sí, pode ser, porque evidentemente veu a mitad da xente que estaba anotada. Continúo xa remato, son quédame 3 cousiñas nada máis. Denuncia presentada por a CNT. Ten o Concello conocemento da resolución da Inspección de Traballo sobre a denuncia presentada pola representación sindical do CNT por acoso a unha traballadora deste Concello. Non chegou ningunha denuncia ao Concello por acoso laboral por parte da CNT. Non chegou. Houve unha inspección e non se resolveu aínda. Houve unha inspección na que miraron, aseguro, non sei se a acta de inspección se pode facer pública, a documentación que piden é documentación relativa a contratos laborais, e o que aparece nesa acta de inspección é documentación relativa a contratos laborais. Logo, se hai algunha denuncia que vai a máis alá deso, aquí non entrou nada. Porque non entrou nada aquí. Non hai comunicación. Continúo. Bien. Non falei simplemente da acoso. Sí, pero como xa preguntou outra vez por iso, xa preguntou en relación a ese tema, eu digo yo que hai, porque é que non hai ningún problema por contestarlle. Bien. Outra. Con respecto á denuncia presentada pola representación sindical da CNT, tomáronse medidas ou se implantou algún protocolo para evitar estas situacións? Pois estáse traballando na definición do protocolo de acoso e hai que levar á mesa de negociación para que nos imos levar unha proposta e a mesa de negociación ten que dicir sobre esa proposta, pero sí que estáse preparando, está prácticamente listo, falta convocar a mesa, pero como había aí un par de cousas máis que lle queríamos levar, estábamos a ver se xa lle levábamos todo xunto. E se non, pois levarase o protocolo e logo levarase o resto. Pero sí, está listo e hai que presentar a mesa para que presenten si creen necesario algunha modificación, que as presenten e que poida tamén a mesa pronunciarse sobre a proposta. Bien, unha pregunta máis, que dou xa por rematado. 5. Ahora, alarga xa. Folio 6. Denuncias á Axencia de Protección da Legalidade Urbanística da Xunta, APLU. Pregunto, para cando se teñan os datos, que se sei que ahora mesmo nos vai a ter, cantos son os expedientes que esta axencia está tramitando, dos que teña conocimento o Concello, está tramitando en relación ao Concello de Muros? Cantos ou cales? Cantos. Que número de expedientes? Non necesito datos que se podan ver protegidos por nada. Número de expedientes que está tramitando ahora mismo esta Axencia da Legalidade Urbanística. Pois mire, eu podo lle dicir que de memoria hai mínimo 4, pero prefiro contestarlle para o próximo mes, porque seguramente hai algún máis que non
bueno, que se me escape agora mesmo. Nada máis, moitísimas gracias. Bueno, damos por levantada a sesión. Boas noites. Boas noites.